Boas noites. Vamos a dar comezo á sesión ordinaria do Pleno do Concello de Santa Comba o 28 de setembro a 7:30 da noite. No orden do día, o primeiro punto do día é a aprobación das actas das sesións anteriores. Hoxe a aprobación das actas vamos a levar separar as dúas actas, vamos a presentarlas por separado, vamos a votarlas por separado das actas que comprenden este primeiro punto. En primeiro lugar, vamos a votar a acta ordinaria número 9/18 de 17 de xullo de 2018 e logo, a continuación, nunha segunda votación, vamos a votar a acta da sesión extraordinaria do 10/18 do 10 de agosto porque contén unha pequena corrección. Entón, en primeiro lugar, sería a votación da acta tal como foi presentada a súa copia da sesión ordinaria 8/18 de 27 de xullo. Señora Fosi, moi boas noites. Non se pode alterar o orden do día. Nosotros estamos convocados con o orden do día e ese é o que vamos a respetar. Se usted quere facer o que queira e me parece que eso está correcto, tendrá que vir avalado dun informe da Secretaría. Hai un informe avalado da Secretaría. Non hai ningún cambio. Bueno, pois se non hai ningún cambio, votará usted. Non hai ningún cambio. É que está alterando o orden do día. Non se está alterando. Bueno, pois entonces usted faz o que entenda. Nós tamén vamos a fazer o que entendemos. Perfectamente. Eu supoño En que... eso estuve facendo o que entendo e o que me aconsella a miña secretaria que é que entendo Como, usted está dicindo que a secretaria é a súa secretaria ou é a proposición? Se a secretaria ten que emitir un informe ao respecto, non creo que poda facer un informe ad hoc a usted. Ou é a súa secretaria? É a secretaria da Alcaldía de Santa Comba. Non, é a secretaria da Corporación. É a secretaria da Alcaldía non é a súa secretaria. Vale, algo que decir máis? Estou dicindo que non é a súa secretaria. Se existe un informe, e estou dicindo que trae o pleno. E nós encantados de votarle a favor do que fan a falta. Se non existe ningún informe, nos propomos que non se vote nada diferente do que está no orden do día. Vale, algo que decir, señor Alejandro. Vale, procedemos entonces a votación da primeira acta número /2018, a 9/2018, do 27 de xullo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non se pronuncia. Non se pronuncian porque non está en el orden del día, así. Por lo tanto, nosotros vamos a votar eso. Creo que yo deixei claro. Está en ese En ese orden, non. Está votando fraccionalmente o orden del día. E nós non nos vamos a votar diferente de como están expresados os puntos. A menos que usted pague un informe ou informe ahora favorablemente. Vamos a facer ahora, vamos a proceder, como se dixo, 7 votos a favor e sin determinar ese tipo de votos. Vale, procedemos, por lo tanto, a votación da segunda acta, que a que quise mención antes, que é a acta da sesión extraordinaria do Pleno da Corporación, acta número 10 do ano 2018, do día 10 de agosto. A aprobación que hai que facer nesta acta é na página segunda, en donde, vendo a votación que se fixo ese día, eran 8 votos a favor, con 5 abstencións, en donde se ve claramente que a aprobación total é por maioría absoluta. Sin embargo, cando se fixo a redacción desta acta, o resumen que pongo aquí ao final do cuadro é que resulta aprobado por maioría simple, cando realmente o resultado justo é unha maioría absoluta. Entonces, a corrección que se trae aquí neste momento é precisamente que, en donde di resulta aprobado por maioría simple, realmente ten que poñerse que resulta aprobado por maioría absoluta do número legal. Corrección que hai que facer a sí mismo na seguinte página, en donde, en resumen, no primeiro párrafo desa terceira página, pon que o Pleno da Corporación Municipal, logo de ver o expediente que consta na sesión, por maioría, outra vez non simple, e aí debería volver a poñer maioría absoluta do número legal. Estas son as dúas correccións, que a mesma corrección que hai que facer en dúas páginas distintas, que realmente é un error de transcripción ou de descripción, e cando realmente o que está escrito non se ajusta ao valor numérico. Ahora, unha vez que se indicou a corrección, vamos a proceder en cuanto que sí, eso mismo, que sería esta corrección, perdón, eso non fixo no caso, que era do primeiro asunto da orden do día deste pleno extraordinario, o primeiro punto que se corresponde, onde hai que facer a corrección, é o punto número 1 do orden do día dese día, que era a elección de Xuiz de Paz sustituto. E con isto, señor Uchán, temos un turno de palabra, se quere facelo, se non procedemos a votación, señor Alejandro.
reiterar o que lle dixen, non só votamos os asuntos como estamos facendo días, isto está facendo vostedes que queren. E só decir que vimos dicindo que as actas non son fidedignas o que se recolle. É un resumen que ás veces atribuye tonos de palabras que non hizo eso, que non se corresponden e además chegan todas xuntas e parte, non están os 15 días, como pasa, como dice a lei. Danas todas xuntas, justamente, por 2 días antes do pleno. Justamente 2 días antes do pleno. É dicir, que nós levamos aquí 2 meses sin enterarnos do que pasa no Concello. Por lo tanto, non llevamos a votar a favor ni siquiera nos pronunciamos mentre non teñan un mínimo de decoro de facer as cousas ben. Señora Mejía, ¿sabe o que decir? Simplemente contestar que as cousas fanse perfectamente, que ustedes queren ter información, saben que temos a grabación de audio, o sea, onde que non teñan acta ni papel, sí que teñan a grabación de audio, en donde poden repasar perfectamente o que se dixo nese momento do pleno correspondiente. Por tanto, sin máis, vamos a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Con las modificaciones Será aprobada, por lo tanto, que as modificacións en donde se face referencia a maioría absoluta deberá sempre con Segundo punto do orden do día. Posta en marcha e regularización do Servicio Público de Comunicación Radiofónica a través da emisora da Radio Municipal do Concello de Santa Comba. Radio Sallas, a emisora municipal que tiñamos en Santa Comba e que seguimos tendo as súas instalacións, foi inaugurada no ano 2001 e estuvo traballando hasta 2015, 30 de xuño de 2015, en donde se deixaron de transmitir as súas emisións. Era unha radio local que tiña moita aceptación social tanto no Concello, sendo incluso un referente informativo comarcal. Xente de toda a Bisbarra viñan incluso, facíanse entrevistas nesta emisora, viñan que a falar. Santa Comba era un punto de atracción de toda a contorna, pero durante a súa existencia tuvo etapas sin emisión por problemas técnicos e burocráticos hace que deixou de emitir. É unha demanda social a volta da Radio Sallas, pero nós queremos facer as cousas ben para recuperar e mellorar este medio de comunicación propio. Queremos, por lo tanto, retomar as emisións e darle unha estabilidade a un medio propio ou reforzar o papel de centralidade que ten Santa Comba. Recuperar, por tanto, e potenciar a Radio Sallas é un compromiso deste goberno. Temos unha licencia concedida no seu día para emitir unha frecuencia 107.5 FM, pero que temos unha instalacións e agora, seguindo os pasos dos técnicos, seguir o camiño correcto para que os veciños de Santa Comba podan volver a escutar esta radio. Por lo tanto, tendo en conta estas consideracións, os dos puntos que traemos no orden das propostas da alcaldía, en primeiro punto, que se proceda a regularización en posta en marcha da emisora de radio municipal do Concello de Santa Comba, asumindo a gestión directa da misma. E o segundo punto, que se proceda a elaboración dun regulamento de organización e funcionamento da emisora de radio municipal do Concello de Santa Comba, así como tamén unha proposta de ordenanza reguladora do precio público para a utilización da emisora para a emisión de anuncios publicitarios. Señor Chan, tengo su tiempo. Bueno. En primer lugar, decirle que si é pacto, que en pacas, en pico, que se parece más. Aquí xa yo advertín. En primer lugar, decirle que non dou a documentación porque non existe expediente. Non hai expediente. Por lo tanto, non nos puedo dar absolutamente nada. Hai unha proposta que é unha carilla. Unha carilla donde di regularizar el servicio. Eso é un expediente. Voy a ver o que diga de a nosa tramitación previa del expediente se considera causa de nulidade de pleno derecho, de tal manera que existe reiterada jurisprudencia, por ejemplo, sentencia del Tribunal Supremo del 21 de diciembre de 2000, sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia de Castilla y León del 5 de junio de 2001, sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Andalucía del 25 de febrero de 2002, sentencia del 1 de febrero e un montón de jurisprudencia ao respecto. É dicir, se usted quere facer un expediente, o primeiro que ten que facer é aterse ao que di toda a normativa vigente. O curioso é que vostedes saben
que non se está cumplindo absolutamente nada, porque non existen uns informes preceptivos que marca a lei. Vayamos a que di a lei, por exemplo. Temos que citar, por exemplo, a Lei 5/97 de 2 de xulio da Administración Local de Galicia. Artículos 295 a 302. Marca o procedimento. Vale. Artículo o Real Decreto Legislativo 781/1986. Artículo 95-96. Artículo do Reglamento de Servicios das Corporacións Locais 30, 36 e 41. Aí ten un procedimento. Informo a secretaria, informo o interventor. Fixo unha providencia de inicio do expediente. Non, trae unha cousa aquí ao pleno e di que xa está regularizado. E ademais, faino como lle dá a gana. Xa lle advertimos aos compañeros que se votan a favor van a ter responsabilidade penal. Xa lle dixo, vostedes poden rexer todo o que queiran, pero estou advertindo aquí neste pleno. Vou encargar, e para iso temos máis da cuarta parte, temos un tercio, para vou encargar que é un informe jurídico da secretaria. Vale? Que se pronuncie a secretaria sobre cal é o procedimento. Porque o mínimo que ten que facer cando trae algo pleno é case un informe de, polo menos, de secretaria, dicindo cal é o procedimento a seguir, porque vostede parece que non o sabe, ou se o sabe quer ir por os atallos. Nós queremos por a funcionar a radio local. É algo máis complicado que coller e traer aquí unha resolución. Se fora así de fácil, xa estaba funcionando, supoño. Porque de ser así de fácil, anda que non lle levou 3 anos facer este papel de sacarillo. Quen perpetra iso? Escribiu a usted. Casi só jurídico avala iso. Os do informe de que secretaria, de que interventor. Porque supoño que se vostede non o redactou, habrá alguén que perpetra ese documento, ese sacarillo. A ustedes parece unha coña, verdad? Parece que non teñen responsabilidade ninguna. Ok? Acabo de decir onde teñen que ler. Póñense a lei de bases de régimen local, algo que non saben ler. Ningún de ustedes sabe ler. Porque podrán comprobalo. Se eu digo que é así, que ustedes me dicen, no, mira, está usted equivocado, non está previsto este procedimento. O mellor era un motivo de risa. Pero é que está previsto estes procedimentos. O sea, que isto non ten nin apariencia, nin visos de que vaya a ser legal da forma en que usted o está facendo. Por a nosa parte, xa lle digo que de ninguna das maneiras que podemos votar a favor desto. Estou lle dicindo que estamos a favor de que se poña a funcionar a radio local. Somos os primeiros interesados. Creemos que é un servicio que debería de estar xa funcionando, pero xa non foi das súas prioridades. Agora que supuestamente se van a ir e que andan de mudanza, pois home, agora interesaba de dar ben. Hasta agora non lles interesou, xa lle digo. Porque se era así de fácil, porque non o fixeron. Eu só lle podo decir que para presidir un pleno fai falta vir aquí e decir algo máis que eu fago que me dá a gana e os demás a calar. Fai falta saber algo. E polo menos ter intención de traer as cousas medianamente preparadas. O seu predecesor, dentro do que cabe, dentro dos seus informes, os informes que hai feitos aquí son da súa época. Pero non só eso, vostede non dixo que está con unha licencia provisional. É que hai pouco, foi o señor Pérez, que lle fixeron presentar un proxecto, non había ningún proxecto de instalación da radio. Tuvo que presentar o proxecto porque estaba todo daquela maneira. Un proxecto da instalación das obras. O sea, que usted fíjese como estaba emitindo Radio Sáenz. De que foi? Por eso tuvo que cerrar a emisora. Porque non estaba ni con personal propio, ni sin personal propio, non se sabía como estaba. Se fixo un convenio primeiro ca COPE, perdón, ca COPE, non é esta, como? Non, esta dos seguros, como se chama? COPE. Sí, o último convenio fixo, despois da COPE, veo Radio Obrador, que foi o que fixo copiando do da COPE. Pero esos convenios eran ilegales, e o sabían, porque cedían o que é
os ingresos públicos os cedían a cambio da gestión da emisora. Esa é unha malversación de fondos públicos. O informe jurídico decía iso justamente, que se estaban malversando fondos públicos por causa da publicidade. Os ingresos públicos son públicos. Non cabe isto de suscribir un convenio e facelo. Se estaba emitindo e facendo ese tipo de cousas, desa forma pirata, por así decirlo. E iso conlevaba unha responsabilidade moi grave. De feito, todos poden saber que estaba emitindo un convenio con Radio RIC e Radio RIC tuvo un embargo e tuvo unha sanción de telecomunicacións. E nos estaban incluindo ao Concello no medio dese fregado, porque nos estábamos emitindo para Ferrol, sin ter a frecuencia admitida, a través deses rebotes ou desas historias de telecomunicacións que existen ou se conocen. Cando nos estamos comprometidos a uns kilómetros cuadrados e unha serie de cobertura, non a outra que nos dé a gana. Se queren facer as cousas ben, nos estamos aquí, pero o primeiro que tiña que haber feito, sabes que é? Que yo marca a lei, unha comisión onde estén representados todos os partidos políticos e os técnicos para aprobar unhas memorias políticas, técnicas e todo o que conleva un expediente deste tipo. E non fixo nada disso do que lle marca a lei. Nada máis que decir. Moitas gracias. Señora Mejeiras. Como dices, todos, simplemente decir unha cousinha, parece ser que aquí solamente pasaba a lei e o señor Lucha. Nós todos debemos ser ignorantes, e non debemos saber ler, porque é unha proposta que fai a lei de Santa Comba, o Concello, para que, primeiro, señor Lucha, que proceda a regularización e a posta en funcionamento. Eso quer decir que habrá que ter o expediente pertinente, con informes pertinentes de Secretaría de Intervención de todos, para que unha vez por todas se poña a funcionar e poñase a funcionar na legalidade. Vale? Será unha proposta. E o segundo punto, que se proceda á elaboración do regulamento de organización e funcionamento da emisora da Radio Municipal do Concello de Santa Comba, así como unha proposta de ordenanza reguladora no precio público para a utilización da emisora para a emisión de anuncios publicitarios. Coño que este é o inicio do expediente. Non, pero usted é abogado, traca perfectamente este caso. E traca, escuta. Pois non debe estar usted na verdade absoluta, o resto dos humanos somos todos que non sei que pensar. De todas formas, o que está claro é que a importancia da Radio Salles para a difusión da pluralidade ideológica, cultural, e darlle voz ás asociacións, a xente, aos distintos grupos políticos dunha forma plural e non politizada. É algo anormal. Ou eso rígese dentro dunha transparencia. O que pasa é que queremos darlle volta a tortilla e máis voltas e máis voltas e máis voltas. Me parece que estamos todos de acordo. Usted acaba de decir que está de acordo con o funcionamento. Sentemos as bases para que eso sea unha realidade a corto plazo. E non dilatar no tempo, e todo é o cariñeiro sin barrer. Entonces, non teño moito máis nada que decir. Efectivamente, traemos aquí, como é o título do asunto, a posta en marcha a regularización do servicio público. Efectivamente, hai un expediente xa de cando se puso en marcha con unha serie de informes, con os expedientes, o último é precisamente do ano 2012, e o que traemos aquí pois, é seguir con ese expediente para pois estar en marcha. O que se trae aquí é esa aposta. Entón, o feito de que aquí a xente vote este punto da proposta non vai a supoñer que por facer algo que é perfectamente legal, que está perfectamente asesorado por os servicios do Ayuntamiento, que penso están para traer as cosas ao pleno en día onde usted diga que non, pero parece ser que usted o que agora hai que haber quórum, pero cando usted gobernaba eu creo que non había quórum, porque aquí usted se refleja nas súas palabras, que aquí é a alcaldesa a que manda e os outros a votar. Eso é o que usted. Xa lle dixo moitas veces que usted o reflejo das súas palabras. E precisamente a súa hábito é amedrentar a xente, porque claro, vi que os concejales que si votan se van a ver un proceso judicial con responsabilidades. Home, eu creo que habremos máis que sentado quen sabe bastante de responsabilidades judiciales e non fai falta andar a amenazar os outros, porque aquí, gracias a Dios, estamos na democracia e na libertad. Voy a dar un segundo turno de palabras, si quere. E vaya generosidade,
Vaya generosidade. Bueno, Pois, antes de que empece, xa sei que lle gusta moita mofa, pero sabemos que en todos os asuntos sempre temos un primer turno de palabra e un segundo. Por eso, pois si eu digo, vaya generosidade. Por eso, pues si quere seguir mofando, se síguese, pero por favor, ten os 5 minutos na segunda intervención. Sobreestima a súa inteligencia, señora Meixeiras. Usted sabe ler solo hasta donde límite. A parte que sería normal, que ni siquiera é normal eso, porque dice que previa a traer unha proposta ao pleno, os membros da corporación terían que formar unha comisión de estudio básico, senón que someta a consideración do pleno. Non lle digo que non sería o procedimento, pero non é só que non se dera o procedimento, é que quería algo máis. Que está dicindo? Lea o primeiro punto completo. Fai, por favor. Non sabe dele. E opta por la forma de gestión directa. Vale. Ese acuerdo único e exclusivamente se pode tomar por o pleno unha vez que existan todos os informes pertinentes e que nos informes demostren a suficiencia, a sostenibilidade e eficiencia. E que esa é a mellor opción de todas as contempladas no artículo 85 da lei. Vostede ven aquí e fala así en Europa para quedar ben ou sabe de que está falando? Agora, claro, como aquí non se mide nin se pesa, as opinións todas son válidas. E todas son igual de boas. E sempre marcha a sensación de que vostede falou unha cousa correcta. Pero, en realidad, o que lle estamos dicindo é que dado que non todo o mundo é jurista, como vostede ben decía, aunque vostede machaca como é un defecto, que eu sepa algo máis que vostede, aún por encima vou a ter que cargar por estima de que sepa algo máis que vostede deste tema. Eu o primeiro que lle dixen é que sin informes de ningún sentido, informes que avalen isto, non debemos de facer nada. E vostede dixo que mellor a ignorancia que iso non sirve para facer todo. E que se non estamos de acordo coa ignorancia, que nos vayamos a outro país que somos demasiado preparados para este pleno. Porque no fondo ese é o que está dicindo com as súas palabras. E habrá que non aplauda, hombre. Non, señora Meixeiras, hai que facer as cousas ben, é o que lle dixen. Aún estando todos de acordo, no fondo, teremos que facelo ben. Porque o feito de que estemos nesta situación é porque non se fixeron ben o seu día, senón non estábamos nesta situación, entende? Se o tuviéramos ben feito non estábamos metidos neste follón. Usted cree que é tan fácil facer as cousas, entonces, que non fai falta procedimentos? O procedimento non é esencial ao fondo do tema. Pois entonces equivocouse. Iso será na medicina. Aquí o procedimento é todo. Porque a administración actúa dunha maneira que ten unhas potestades que se non tuvera sujecións ao procedimento estaría sempre conculcando dereitos de particulares, porque temos prebendes que os particulares non ten. Por iso ten que facer exposicións públicas para que a xente aprobe ou desaproba o noso proceder. Por iso ten que volver aquí despois a pleno, aún estando todos de acordo. Usted fíjese que simplemente os requisitos formales que ten un presupuesto que é bastante menos que este. E que estamos comprometendo recursos públicos. Entende como funciona a administración? Te leva a cousa ao seu xeitinho. Ao seu xeitinho. Ao seu xeitinho de traer 3 propuestas de 3 empresas de fora e a obra adjudicada. Como están facendo agora a pista polideportiva. Aquí lle preguntamos onde facían a pista polideportiva. E aquí somos concejales, que non somos calquer cousa. E vostedes non tiveron a licencia de contestarnos onde a querían facer. No Torno do Pazo. Si, estou definindo a orden do día. No Torno do Pazo. Sabe a población que van a esnaquizar ese Torno do Pazo? Non o sabe. Non sabe nada. Porque non o saben ni siquiera os concejales que nos surtan toda a documentación. Non nos deixaron nin acceder á documentación, señora alcaldesa. Non nos deixo nin acceder á documentación para vir ao pleno. Depois temos que votar a favor. Repito o que lles dixen de antemano. E é unha advertencia seria. Nós propomos deixar o asunto encima da mesa e facer un procedimento como é digno. Se vostedes non queren, asumen unha responsabilidade. Esa é a nosa proposta. Dado que non hai ningún informe de ningún estilo, propomos que este asunto quede encima da mesa hasta que existan os informes técnicos que nos indiquen sobre o procedimento.
Se o procedimento é así como vostedes din, ningún problema, no próximo pleno ven, e se non convocan un pleno extraordinario. Non teríamos ningún motivo para votar aquí en contra. Entende? Iso é o que estamos propondo, pisar encima da mesa, e iso é o que van a ter que votar. Moitas gracias, señora Mejías. Algo que... Vou lhe dicir, señor Luxa, é unha proposta. Usted propón outra cousa que está deixado encima da mesa. Non, sí, é verdade. Claro, pois é que se proceda a regularización e posta en marcha da decisión. Non, está dicindo a Señora Lucha, está dicindo señora Lucha, non está no seu turno de palabra. Non está no seu turno de palabra. Non está no seu turno de palabra. Cando llegue o seu turno de palabra, se falará. Na súa... Ten que dar unhas clases, ten que ter un powerpoint e dar unha clase, vendemos unha clase de veia. E o sentido común, además avalado pola proposta que fai a alcaldía. Usted non quere decir, señor Luis. Por un lado quere andar a cabalo, e por outro lado quere andar a pé. Votamos a cabalo, estamos a pé. Entende o que estou a decir? E usted terá a súa norma, a súa interpretación. E cada un ten a súa interpretación do que considera código ou éticamente ou deontológicamente correcto. Por lo tanto, dese de tanta moserga, de tanta palabrería, decir, pero usted fai propostas porque que é unha proposta. Ou lle vota a favor, ou vota en contra, ou se abstén. Pero falo. E cada un terá a súa responsabilidade. Parece a min, O tema que non sei é que ven aquí a colación dos contratos non sei de que. Que o SERPA non tuvo ninguna mesa de contratación, señor Lucho. A que se refiere a mí con esto? Que quere decir? Quere decir algo? Porque xa está ben, O que pasa é que sembrar a duda, usted é o único que é honrado neste país. O único honrado, o señor Pucha. O resto parece que somos totalmente subnormales, ignorantes e ajenos á realidade. Hombre, por favor, teña un pouco de respeto a esa. Se usted respeta, van a respetar. Se usted non respeta, non van a respetar. Nada máis que decir. Moitas gracias. Vamos a ver, señor Lucha, eu creo que usted encanta de falar como sempre. Si ten tan claro que había que facer desde que entrou usted no gobierno en junio de 2015, sale na radio municipal dicindo que sacas unha foto que o señor alcalde de Mazaricos o 15 de junio dicindo que van a facer un plan comarcal de división de dos concellos, anunciou ese convenio, saca unha foto para decir que vai todo funcionar de maravilla, que vai a recuperar, di usted que vai a recuperar e potenciar a radio, e resulta que outra mentira, como antes que acaba de decir, mentira tras mentira, comenta 4 cousas e ao final fai o contrario, mentiras totales. O 15 de junio sale dicindo que vai a recuperar e potenciar, e ao final, que fai? Pecha a radio. Si tiña tan claro o proceso, por que non se fiu en este ano que estuvo usted non reabriu a radio? Non. Tene que abrir os outros, e ainda usted lle ten que explicar aos outros? Non, porque, mire, quero dicir que temos os servicios correspondientes do Ayuntamiento que son os que asesoran, e os que compoñen e fan o expediente e nos van indicando se realmente estamos facendo ben ou mal. Eso por un lado que, xa lle digo, palabrería e ademais, como sempre, sacando a duda de certidumbre de que si se fai mal, que si se vai a juzgados e que vamos ir todos a cárcel. Home, xa lle digo, a época dos usureros, a época das plenitudes, fai moitos anos que se terminou. En segundo lugar, acaba de mentir dicindo que usted non ten información e foi usted o único dos concejales ao que se lle dou unha copia total do expediente, hoja por hoja, que existe no Concello de Santa Comba respecto á radio municipal. Tuvemos a comisión informativa a que efectivamente se levou a proposta porque consideramos que como é unha puesta en marcha, o expediente está arrancando, se está arrancando, o expediente actual non hai expediente anterior. Usted pediu unha copia do expediente anterior. O seu compañeiro, Miguel Camaño, estaban os dos na mesma sede, aquí no departamento, vendo o expediente. Miguel considerou que eran 3 partes as que lle interesaban, que como eran 3 partes que se podían fotocopiar no momento real en que estábamos, e o señor Miguel, o mismo día da comisión informativa, levou a documentación que el solicitaba e levou no mesmo momento. Usted, cando lle chegaba, que levou o compañero, usted quería todo o tocho. E, claro, como aquí os funcionarios, a parte do traballo que usted que fixeron, tiñan a súa orden do día, pois non o deron feito no día que usted o pedía, pero entregósele toda a documentación que existe neste ayuntamiento sobre o expediente da radio. O sea, está mentindo cando di que ven este pleno sin información, porque usted ten a mesma
documentación que existe neste pleno, perdón, que existe neste Concello nese expediente. En segundo lugar, dice que era unha forma ilegal o feito de que estaban traballando antes a radio que se cedía a emisión a COPE. Pois mire por donde que ustedes no seu plan de igualdad, que por certo, cando nos marcháramos, tíamos un plan de igualdad para crear un contrato para ejecutar o plan de igualdad que non llevaría, non, tuveron que zanjar o contrato que a empresa do pueblo que iba a facer por casi non 2.000 euros, pero logo ustedes non, zanjaron ese contrato e levaron a outra empresa de fora, que eran seus amigos, que lle cobraron por o mismo traballo 5 ou 6.000 euros. E mire por donde que nese plan de igualdad, unha das consideracións que se fai é ceder a emisión da radio local a cadena SER. O sea que, usted que legal aproximaron a unha proposta do seu gobierno, mire, señor Richard. Mentira tras mentira. Eu creo, ou non se acorda do que fai o do que di, ou realmente non é coherente consigo mismo. Entonces, dito isto, eu creo que queda suficientemente aclarado. Sí, por alusións, porque vostedes son moito máis que nadie. Pois para iso son a que dirijo o pleno e tengo todos os turnos que considero. Entonces, non hai turnos alusións e procedemos a votación. Votos a favor da proposta que se traía en este punto da alcaldía. Votos a favor. Eu creo que usted non se enterou que nós fixemos unha proposta e ten que votala. Ou non sabe que ten que votar. Tamén vai a pasar da proposta que nos fixemos. Hombre, primeiro votas iso e depois votas o outro, pero vostede xa fai o que lle dá a gana. Pois vamos a votar, non hai problema. Non hai problema. Porque parece só un pleno isto, non? Sí, señor. Pois entonces voto. Non es que usted facía. Claro que sí, claro que sí. Porque me despistara da proposta que usted decía. Vamos a votar a propuesta. Tamén se despistou de dar o turno de palabras aí se daba por alusión. Si se siente aludido é porque usted dice. Si non tuviera tanta retórica non habría que dar sin alusión. Entonces, ustedes perdonen, pero vamos a hacer, queda anulada a votación porque hai que facer anteriormente a consideración de que había esta proposta que había dejado, que había usted feito de deixar encima da mesa. Votos a favor da decisión do portavoz e do grupo, consideramos que falará non só por él, sino por todo o grupo socialista, de deixar o tema sobre a mesa. Votos a favor. Votos en contra. Aclarado o tema que efectivamente se sigue e que vamos a terminar o tema este, ca votación correspondiente que antes me anticipei, vamos a proceder, por lo tanto, a votación da proposta tal e como se trae o orden do día igual en sentido. Votos a favor da proposta da alcaldía para a posta en marcha e regularización do Servicio Público de Comunicación Radiofónica a través da emisora de radio municipal do Concello de Santa Comba. No, léase íntegramente, señora secretaria. Quero que se lea íntegramente o que se vai a votar. Íntegramente. Xa o leín na proposta. Lea íntegramente, xa o omitiu a segunda parte. Se non quero que conste única e exclusivamente o que se vota, Se non únicamente vai constar o que se vota, non o que está escrito. Señor Ucha, la propuesta viene antes anteriormente. Léase literalmente, señora secretaria, que conste literalmente. Literalmente o guardea literalmente. Leíse literalmente inicialmente. Si usted non estaba atento... Usted está dicindo aquí... Votos en contra. Abstencións? Asumindo a gestión directa da mesma. Pasamos ao segundo. Que conste que é o que votou, non? Sí, eso está votado. Eso é o que votou e que a mí me consta como documentación. Segundo parte. Mocións. Vamos a proceder, por lo tanto, a presentación das mocións que se traen ao Concello. Creo que vostede non me permitiu votar. No sentido do voto. Sí, no. Eu votei en contra. Usted non le votó a mano. Non se manifestó. Señor Ucha, usted ten que ser consecuente co que fai. Ten que considerar a situación. Cando se mandou votar, usted non le votó a mano. Así que eu era considerado por su voto. Facemos un proceso de un minuto simplemente. Porque falta unha compañera para seguir co pleno. Usted non se pronunció no momento que se estaba dicindo. Vamos a proceder a leer as mocións. Esta alcaldía, representada por María José Pozo Rodríguez, creemos ao pleno unha moción referente á instalación de 3 parques eólicos no entorno da parroquia de Castrelo. En primeiro lugar, vamos a votar a urgencia da misma. O feito que se traiga o registro de entrada
feito de votar a urgencia é que a moción nos registrámola con fecha de 28 de septiembre, con fecha de onte. Pero os veciños de Castriz habían, bueno, probablemente que a mesma fecha de hoxe, ao final. Vale. Pero, en realidad, a correspondiente propuesta que nos transformamos en moción, porque calquer proposta do veciñal non se pode incluir como tal no pleno, temos que transformarla nunha moción. Entonces, nos, en apoio dos veciños de Castriz, que para eso como solicitar reunións, estamos con este tema, a traballar, transformárnosla nunha propuesta do partido do equipo de gobierno. Propuesta que entrou por registro de entrada, como se pode comprobar, o 25 de septiembre, o sea que fui presentada, como nós temos contado con o Grupo Socialista, que se van a debatir e se admite a urgente de todas aquelas propuestas que se presentan 48 horas antes de... Sí, bueno, entonces, o único que quero explicar é que nós temos aquí un pacto, ainda que non me parte escrito, co grupo de oposición, que todas aquelas propuestas que se presentan 48 horas antes do Sí, pleno. pero nós tenemos que poder lena. Entonces acabamos 48 horas antes, acabamos con la otra. Bueno, pero por respecto, bueno, déxeme falar aquí, vale, entonces, o planteamiento era este. Considero que dada a importancia do tema, e dada que si ven os veciños de Castriz, efectivamente, bueno, presentaron no Concello con suficiente alteración, que era o 25 de septiembre, donde simplemente faltaban as firmas dos veciños que logo se incorporaron o día 26, entonces estamos en prazo para considerar que esta moción se presenta a tempo para poder traer este pleno e debatila como tal. O dito é que a moción é a moción referente á instalación de 3 parques eólicos no entorno da parroquia de Castriz, traémola en forma de moción e vamos ahora mismo, entonces, vamos a votar en primer lugar a urgencia. Estaba explicando que tenemos motivos de urgencia. Entonces, votos a favor de que se incluya... a favor non tenemos turno de palabra para expresar o que consideramos o constitución de urgencia. A que este exactamente. Pois ten usted su turno de Sí, palabra. en primeiro lugar, vostede terá un pacto consigo mismo, porque un pacto tense con dúas partes. Con nós non ten ningún pacto de ningún estilo, porque vostede fai o que lle dá a gana que as nosas mocións se incluías ou non as incluye como lle dá a gana. Vostede ven aquí e invoca non sei que pactos nin non sei que historias, porque se vostede ten pacto será con ese que non pactaba, co de Terra Galega, con nós non. Xa lle repetín moitísimo. Este é un pouco de respetarse. No, eu estou lle dicindo que se ten algún pacto será con ustedes. Con ustedes, non ofendo nada, estou lle dicindo... A Meijeras, por favor. A ver, eu estou lle dicindo que se ten algún pacto será con ustedes, con nós non. Por lo tanto, eso é mentira. O equipo é desmentir. A segunda das cuestións é que nós non llevamos a por ningún impedimento a esta moción de urgencia. O que non nos parece, e non estamos moi de acordo, é que vostedes, tendo tempo de presentárnosla para que nós estuéramos máis ou menos conocedores desta iniciativa, non nos pagan. E sobre todo outra cousa, que esta moción, que en principio tendría que ser por unanimidade e de acuerdo con todos os veciños, a fagan partidista. Queren ganar un puñado de votos. Porque o lógico sería que o Partido Socialista, que é o que está na oposición, e ustedes fagan unha moción conjunta. Falaban con nós e non había ningún problema. Os veciños non nos trasladaron tampouco a verdade se di. É casi como que é unha moción do Partido Popular, que aquí tendrá que decir María Josefa José Rodríguez, en nome do Partido Popular, presenta unha moción. En nome do Partido Popular, non en nome da corporación. Non sería máis interesante que fora todos da man e todos puderamos presentar unha moción no mesmo sentido? Xa lle digo que nós vamos a votar a favor. E aún así, as formas non nos gustan. Porque nestes temas de a política, ustedes ten a obligación de velar por os intereses dos vecinos. Non necesitan de mocións, ni necesitan de facer estas cousas. O que ten que facer é defender os intereses dos vecinos e apuntarnos tarde ao carro. Porque isto xa estaba cociñado cando vostedes decidiron que están as eleccións encima e que les interesa apuntarse a ese carro. Informaron convenientemente aos vecinos. Os vecinos xa lles pasou os plazos, probablemente, dos recursos.
Ahora vai a decir que non pode facer nada e que non está en sus... Vamos a proceder a votar a urgencia porque se está adentrando no tema non vai ter un problema que vai a ter precisamente tempo para debatir. Vamos a proceder, por tanto, a votar a urgencia de incluir a seguinte moción, o seguinte tema no orden do día. Votos a favor de incluir a moción esta. Señor Luis, encántalle moito aquí divagar e facer política porque notase que estamos en campaña preelectoral, pero esas son as súas pautas que usted considera, pero neste ayuntamento temos un grupo de asesores correspondientes que son os que llevan todos estes trámites, está se levando a burocracia correspondiente, non vez de usted divagar e sacar as cousas de quicio como sempre. Vou proceder, por lo tanto, a moción referente á instalación de 3 parques eólicos no entorno da parroquia de Castil. O pasado mes de suño, a Consellería de Economía, Emprego e Industria comenzou a sacar a exposición pública diversos trámites para a autorización de construcción de 3 parques eólicos na zona da Raña Rubia, Compostela e Monte Doural, que suporían de levarse a cabo a instalación de 27 novos aerogeneradores, dos cales 23 irían no solo de Coristanco, 2 en Carballo, 2 en Santa Comba, 3 en Santa Comba. En aquel tipo 2 en Santa Comba, realmente van 3 en Santa Comba, 2 na parroquia de Castil e unha na parroquia de Bazar en Salaceda. Estes aerogeneradores habría que sumar, e ademais, que toda a rede viaria cableada de estacións conectoras é dunha línea de alta tensión que debería salir a enerxía producida desde o Campero Coristanco ata o mesmo tempo do vento en Órdenes, atravesando territorios de Santa Comba nas parroquias de Castil e Bazar. Son varias as razóns por as que non se pode estar de acordo coa evolución e instalación dos citados proxectos polos seguintes motivos. En primeiro lugar, hai unha afectación ambiental, a flora, fauna, habitats prioritarios arqueolóxicos. As zonas afectadas da nosa parroquia contan con alto potencial natural, con especies protegidas e únicas da flora galega como a centauro ultreia, con espacios protegidos como a Aragoa de Callán, na que está en Coristanco, incluída dentro do catálogo de paisaxes de Galicia con categoría de área de especial protección paisaxística, con espacios naturales de clarísima protección turística como a Fervenza de Castil e os cursos do río Salla se mira o seu paso pola nosa parroquia. Normalmente, de construirse o parque eólico citados, alteraría seguramente un entorno natural e paisaxístico de gran valor e de gran potencial futuro. Afectacións sociais. As instalacións de parques eólicos de similares características como aerogeneradores que alcanzan os 180 metros de altura noutras zonas de Galicia, como ejemplos concretos e visibles na zona da costa, suporía unha grave alteración de modo da vida da nosa parroquia, en xeral nunha amplia zona de asentamentos poblacionais. Estas alteracións comenzan polo propio territorio, modificando na súa estrutura plantacións, posibles inversións agrícolas e gandeiras que potencian económicamente a zona. E as alteracións dan un peligroso salto tamén ás afectacións da saúde, penses a de veciños e veciñas que terían que soportar emisións sonoras de comprobada nocividade para a súa saúde humana. Vense esa da saúde dos animais das gandarías da zona tamén comprobada negativamente na produción láctea e na calidade láctea. As afeccións socioeconómicas supón que os parques eólicos das características proxectadas levarán a unha perda do valor do monte e das terras de cultivo, incluso con serios problemas para poder cumplir con as exigencias planteadas a hora de solicitude das axudas que moitos veciños da parroquia fixeron a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia para a reproducción de especies autóctonas. Do mesmo xeito, cabe a real posibilidade de que se produzca unha destrucción de postos de traballo vinculados á agricultura, á gandería e ao sector forestal, tanto dos existentes como de futuros proxectos de vida e emprendimento no rural, coa conseguinte despoblación e perda de potencial humano que poida reverdecer e fixar población na parroquia. Enfatizando nos proxectos económicos puros a instalación de 3 parques eólicos ou un macroparque, non vai planificar en ningún momento que os veciños e veciñas de Castriz e do Concello de Santa Comba van pagar na súa factura eléctrica, nin tampouco a zona nin o Concello van verse beneficiados en infraestructuras de interese xeral, como estradas, polígonos industriales, etc., porque a aducida utilidade pública que implicaría a urxente ocupación considerase que non é real, que é a única beneficiada económicamente das posibles instalacións do parque é a empresa promotora. Ao fío dos futuros proxectos económicos na zona, cabe destacar que Castil se amosa con gran potencial para o turismo de naturaleza, sector case sin explotar, pero con latente potencial que unha posibilidade de instalación dos grandes aerogeneradores da zona mataría de raíz. Este turismo de naturaleza empeza a ser tamén unha acertada aposta global do municipio de Santa Comba, que se pode ver seriamente perxudicada, sobre todo no caso da cabeza do río Miro en Castriz, onde se realizaron inversiones para potenciar como recursos de primeiro nivel turístico e que no caso de que se instalen aerogeneradores nas súas cercanías perderían parte do seu inmenso valor.
Nestas afectacións tamén se afectados, por suposto, números de población que quedan dentro dos polígonos eólicos con restriccións que a normativa lle supón. Ademais desta exposición de motivos para defender ou non instalación dos parques eólicos proyectados na contorna e nas terras de Castriz, hai que ao mesmo tempo resaltar un aspecto trascendente para solicitar a revisión dos informes sobre o parque ou a realización duns novos. Este proxecto é unha fragmentación entre os parques que teñen unha mesma zona de ubicación, mesma empresa promotora e comparten centros colectores de enerxía, cableado, etc. Segundo diversas jurisprudencias ao respecto, estaríamos ante un parque unitario que é fragmentado para poder ser transmitado por a legislación autonómica máis taxa e rápida aos intereses das empresas en detrimento dos intereses da veciñanza, en lugar de por a legislación estatal do medio do Ministerio de Industria. Por lo tanto, ainda que, por suposto, sin posicionarse en contra da enerxía eólica en sí, non somos partidarios deste proxecto para producir máis enerxía, cando este só vai a tener un impacto negativo, non somos, partidarios deste proxecto para producir máis enerxía, cando este só vai a traer un impacto negativo para a parroquia de Castriz, para a zona e para a xente que nela vive. Hai que ter en conta, ademais, que Galicia, a pesar de ser unha comunidade excedentaria na produción de enerxía eólica, é das comunidades que máis cara paga a factura de electricidade, é a que vai a soportar a través dos usuarios a maior carga económica en compensación das grandes eléctricas. Por todo o exposto anteriormente, resulta necesario o apoio do Pleno do Concello de Santa Coma para defender de maneira consulta a corporación municipal e os veciños e veciñas a solicitude de execución de novos informes que esclaresen a realidade de execución destes parques eólicos e que afecten a parroquia de Castriz, a súa contorna, pero tamén o bon número a nivel global de todo o Concello de Santa Coma. Por iso, que tendo en conta que a maior parte da tramitación e responsabilidade da Xunta de Galicia, esta alcaldía presenta esta moción ante o Pleno da Corporación Municipal para adoptar os siguientes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a realizar os informes pertinentes e analizar en profundidade as graves afectacións que para a veciñanza podrían provocar as instalacións dos parques, proxecto sectorial, declaración de impacto ambiental e declaración de utilidade pública relativas aos parques eólicos do Campelo, Bustelo e Monte Tural e tamén a liña de alta tensión o Campelo de Son do Vento. E o segundo punto da proposta é solicitar ao Ministerio de Industria, Comercio e Turismo que emita un informe sobre o desenvolvemento, situación e consecuencias dos citados parques eólicos proxectados. Estes son un único parque eólico fragmentado en 3 parques ou 3 parques independientes. Santa Coma, a 28 de setembro. Esta é a transcripción da proposta dos veciños que logo, xa digo, adxuntaron as firmas correspondientes. Señor Lucha, xa temos o turno de palabra. En primeiro lugar, non hai un pronunciamento do seu grupo político. O único que oín foi a lectura dunha moción. Non ten opinión. María José Zaposo Rodríguez, vocera do Grupo Municipal Popular. Entón, esa é a súa opinión. A dos veciños é a súa opinión. É dicir, que usted, como representante do goberno, está en contra dos parques eólicos en Santa Coma. Bueno, me congratulo porque nós concordamos cos veciños en moitas das cousas, das que din, por exemplo, das afectacións á saúde, só citaron as sonoras, pero hai moitísimas máis. As radiofrecuencias son quizás peores. É dicir, todo o mundo sabe que cambiarse a televisión, por exemplo, analógica a digital, porque a analógica era imposible dos parques eólicos. Cortaban as ondas hercianas. Entón, pasouse a digital. Entre outras cousas, por eso. E porque a calidad é moi diferente, o sea, que ten moitas máis incidencias das que a simple vista se ven. As lumínicas. Todo o mundo sabe que eso parece unha discoteca de noite. E os temas de, por exemplo, ocurreseme agora os temas de congelación das aspas, porque non se pode andar por debaixo dos eólicos e demás, como poñen así nos parques. Ten tú nun parque eólico sabe que existe un risco de andar por cerca dos parques eólicos porque un caramano de xeo deses pode matarte. O sea, que hai muitísimas implicacións a parte só das, e a principal que está resaltando aquí, unha cousa que se é visual. Non é nada agradable velos. As afectacións socioeconómicas, hai moitas máis que das que citadas aquí. Unha delas é que os terrenos pasan a ser calificados industriais. Por lo tanto, vai a ser tributar se sube el IVA. Ten unha finca desas, pasa a ser un polígono industrial. O sea, hasta se cambia a calificación do terreno, aunque non te das conta.
Unha cousa que non é certa é que non ten ningún tipo de repercusión nos concellos. Os concellos sí se repercuten os parques eólicos en forma das licencias e en forma do canon eólico. Os concellos sí que se rentan os parques eólicos. Nós casi estamos recibindo 300.000 euros do Fondo de Compensación Ambiental. É dicir, as cousas de chocolate espeso. Vale? É dicir, que sí que existe unha repercusión nos ayuntamentos. Como sempre, que non vai a padecer todos os inconvenientes é o dono das ligas. Porque, no fondo, o dono das ligas é o que menos interesa. Por poucos un exemplo. Están nas expropiacións de ser, pagan de €1 metro cuadrado. Si ti queres facer, por exemplo, comprar unha finca ou unha parcela no polígono, despois venden a €30. A ver, tamén pagas como e despois venden como 30. 40 ou 50 euros. A que besades como a túa administración. Aquí o que se vai a repercutir ao particular é unha infinitésima parte do que generan os parques eólicos. Segundo, volvemos ao mismo. Por lo que se ve, calquer cousa é válida. Porque, claro, o Partido Popular di que isto é válido, todo é válido. Aquí estáse denunciando unha cousa que é flagrante, é un fraude de lei. É dicir, se está utilizando unha lei para darlle cobertura a isto e obviarse o tema das licencias, porque se non tendrían que entrar no Concello a pedir a licencia. Como é o parque supramunicipal, conste que non tuve tempo de preparar isto, porque eu non o conocía hasta agora. Pero como é un parque supramunicipal, os parques supramunicipales quen decide é a Xunta. Para iso é polo que fan este tipo de argucias legais. Ve como o procedimento é esencial. Ve como se non se respetan os procedimentos o veciño está indefenso. Vai a ser que cando lle decía eu que non poden facer as cousas como lles dá a gana, que resulta que non se poden facer as cousas como lles dá a gana. E o que piden aquí é razonable. Que están pedindo? O mismo que pediríamos nós. O mismo que lle pedimos nós hai 5 minutos ao que vostede votou que non. Emitan un expediente como é debido, pronúnciese sobre este tema. Cando ustedes digan que efectivamente este non é un parque multisectorial ou como se chama, supramunicipal, xa tendrán que sujetarse a outra normativa e a outros tipos de tramitación de licencias. É dicir, o que están pedindo os veciños é o mismo que acabamos de pedirnos hai 5 minutos que ustedes dixeron que non lles interesa. Por iso digo que nós estamos plenamente de acordo. Non solicitaron a nosa axuda. Nós estamos aquí, xa digo, para cando nos soliciten a axuda, si teñen a ben, informarles do que hasta onde nos sepamos de como está a tramitación, de que se pode facer, de canto lles van a pagar. Xa lles aseguro que vostedes non se deixen engañar. E non se deixen engañar porque en época electoral vai a querer sacar rédito político e dicir non se pudo facer nada. Espavílense, móvanse e sepan unha cousa, a administración non se para en particulares. É dicir, no fondo van a facer. Iso temos que terlo en conta. Entonces teremos que facer que fagan o menos daño posible e se é posible ese eólico que nos vai a afectar fundamentalmente cambiar. Aí sí podemos cambiar. Porque a eles no fondo que lhes interesa son os megavatios que van a utilizar. É negociable. É posible cambiar ese emplazamiento. Non lle fan mal ningún. Se hai voluntad política, garantizolle que eso sí se consigue. O que non se consigue é parar o parque eólico. Eso xa lle digo por descontado que non. Entón, como eso é imparable, decir o contrario sería populismo. O que temos, o que debedes de conseguir, na miña opinión, pode separar. Eu penso que... O se fará ou non? Bueno, depende de todos vós. Eu estou dicindo a miña honesta opinión. Se vos unides todos. O No, se fará ou non? Mira, por nós... O de hoxe falouse. Bueno, mira, por nós non vai a ser un problema porque sabéis... Non fala O que non se pode transmitir é desalento. Vale. Non se pode representar, non se pode retransmitir o que non é a realidade. E non se vai facer. Non se lle pode dicir aos veciños vai ir pa diante. Non vai ir pa diante. Porque nos encaramos nas portas das leiras. Nin modo que vai, nin claro. papel. E apoyarnos nesto porque vos
nos vai moito con isto. A todos nos vai. Porque empezan en Castriz e acaban en San Bartolomé. Unha vez que teñen a porta É sobre o Parlamento polo Cataluña e Terra de Freixero, jamás. que vos quede claro, que vai nos a María do Brasil, apuntados todos, e non momento en política, jamás, en Castriz non se fai. Aquí, isto non é un tema político, este é un tema de salud, é de E se non pon detrás da tua responsabilidade. casa, non é hora, eu centro Despois, a política gobernar la vos como millón vos parece. Na Xunta quen goberna? Na Xunta goberna o PP, pero este año, isto non é cuestión do PP nin de nadie, non estamos falando do Concello de Vos Santa toca de Castriz, mañá toca de Burgos, mañá toca de ao Campeo. Portando o apoio desde todos os grupos, creo. Está claro. Isto creo que está claro. E a mí non me vale como un representante político que diga isto vai se facer así ou así, jamás. Se o pueblo non quere, non se fai. José Maridoli, Non é así. desgraciadamente, No, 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 José, no. José, En Castriz, no. vamos a ver. eu estou mal. Sí. No, non me molesta. No, tranquilo. Digo que non me molesta. Non me molesta porque... Non te digo por faltar, pero non molesta. No. Molesta iso que está a dicir de mentalizar o que se vai No, mira. facer. No. Vamos a ver, eu... No e no. Eu respondo unha opinión. José, mira, en confianza, nos plenos realmente o público non Xa sei que non se pode falar. Vale, Pero que non subiu a viña, vale, pues ya está. É cinco nozo, Pero, por favor, José, Vale. xa sabemos a opinión. Pides, por favor, que nos sigas para non crear crispación. Solo un inciso. Vale. Eu, que estuve aí tamén, sei que non se pode falar. E pido perdón por haber falado. No, Pero tamén no. habería ao mellor revisar eso, porque no Concello de Carballo os vecinos tuveron voz e poderon expresalo. E foron eles que me puderon ler. Sí, tuveron 10 minutos para poder expresar o que opinaban. Ao mellor habería que empezar por aí, por poder dar voz aos vecinos. Eu fixe unha consulta aos servizos políticos que teñen no Concello, tanto para vos como para os pais dos rapaces que están aquí no colexio. En que momento do pleno podíades participar, vale? A min asesoraronme que participades ao final do pleno. Por exemplo, os pais pedíronme participar ao final do pleno, entonces a min asesoraron e dixeron que por o ROF é a miña obligación é decirvos que ao final do pleno, sin problema ningún, que vos dá palabra e vades a participar todos o que queirades. Ahora si fixo un inciso porque vamos, somos poucos e se pode falar mellor e podes falar o que queirades. O que pasa que en teoría, pois por normas que nos poñen, dinos María, ademais, bueno, precisamente me deron o artículo do ROF en donde se nos puña pois que realmente é o artículo de Maridoli, que ao final somos da casa, non sei se É que somos todos a casa, os artículos tamén se poden modificar e haberá que levar unha proposta para darle voz aos vecinos. Ese é o que estamos Mira, aí falando. estamos, pero mira, fui a min e fui a sugerencia que fixeron os antes do pleno. Artículo 228 do ROF. Terminada la sesión del pleno, el alcalde puede establecer un turno de ruegos y preguntas por el público asistente sobre los temas concretos de interés municipal. Corresponde al alcalde ordenar e cerrar este turno de palabras. O sea, falamos ahora e despois do pleno temos tempo para falar bastante. Tedes que perdonar, son normas, non é outra cosa. E ademais, xa vos digo, ahora intercalamos, non hai problema, falamos porque é un momento que tamén queríades falar que a mellor se estuver aí pasaríamos mismo. Entón falamos, pero pido, por favor, ahora xa, Maridoli e José, bueno, se falaron algo máis. Vamos a seguir agora, bueno, nada, xa vos digo, ao final do pleno, abrimos o uso de palabras, ademais, os pais están na mesma posición que vos, eu xa falei con eles antes e pedí que, bueno, que queren tamén unha enquías, que igual non podía ter vos, pero van a esperar ao final do pleno. Bueno, perdón, señor Lucha, que... No, mire, eu, contrariamente ao que vostede... Pola miña parte non hai ningún inconveniente en que manifesten a súa opinión, é dicir, eu non teño ningún problema en oír a vosa opinión, sobre todo porque a comparto 100%, pero nada que non sea tan optimista, vale? É dicir, eu si queredes que... No, bueno, vale, pero vos si pretendedes que eu vos minte, eu vos dar unha opinión sincera. Dicen que iba a votar a favor, dicen que estou en contra, dicen que, lamentablemente, conozco ben a administración, e que vos digo o contrario, pois está mentindo, vale?
Si o que queredes é que eu sea optimista, que comparto o vosso optimismo, non é ningún problema. É dicir, cando vais a defender isto... O noso optimismo. A ver, eu estou de acordo na vosa posición, pero teño que ser realista e decirvos que, na miña opinión, o que teríades que facer é iso. Mira, tanto é así, que sentas veces fala sin conocer, que eu estou na mesma situación que vos. A mí me van por un eólico. Afortunadamente o parque está paralizado por lo que sea, porque non lles interesou de momento, xusto no medio dunha finca de meu pai. Por lo tanto, eu podo compartir que me vai a facer un gran daño. Vale? Me vai a facer un gran daño porque colle xusto no medio. Non é que vaya na do vecino, vai na miña, perdón, na finca do meu pai. Por lo tanto, o que vos estou dicindo é desta experiencia do que está sucedendo no metal. Por eso estou dicindo que é realmente un latrocinio, é que esta xente se ampara en cousas que non son legales. Por aí é por onde hai a posibilidade. Porque, na miña opinión, que comparto, se está facendo un fraude de lei. Iso é o que estaba dicindo. Por lo tanto, a primeira das cousas é que eu, ao contrario do que di a alcaldesa, por mí non tendes problema ningún en intervenir, eu estaría dispuesto a cedervos ao meu turno de palabra, si queren que queda de turno de palabra, para expresar o que vos queirades. Ninguén mellor que vos para defenderos. E, además, a mí me tendes o vosso lado, xa vos digo. Pero non por interés electoral, sino por interés real do territorio. É dicir, o que se está pasando cos eólicos fondos en calquer sitio non é de recibo. E como ben dis, e comparto plenamente, non é unha cuestión de estar en contra da energía eólica, sino que todas as cousas nos seus sitios. É dicir, hai moitos sitios onde realmente non teñen un impacto visual, non teñen un impacto de ningún estilo, pero están nos levando a sitios que non nos debían levar. No noso caso, por exemplo, no meu caso, da miña aldea, está chegando a 200 metros de onde nos tiñamos explotación. Por lo tanto, non é nada agradable, non é nada positivo ter estas infraestructuras encima da tua casa. Xa por o que decías ti, por o que se decía aquí do impacto sonoro. A nosa solidaridade con todos vos, pero eu decir o contrario sería mentirvos. Por lo tanto, en principio, no que queirades estamos a vosa disposición, nada máis. Urgencia, creo que é unha urgencia, é dicir, entregaron vos para a moción. Comparto a defensa do valor medioambiental, do valor que se registro, da flora, o impacto na saúde pública, sobre todo o que fala de Antonio, na radiofrecuencias. E tamén é unha forma, esta moción, que se é presentada, pero esa é unha forma para llevar voz, poder solicitar a instancias superiores, como o caso, neste caso, de Pequenos de Castrisas, a máis de outros concellos, como por instante que Carvalles, se sienten afectados por estas instalaciones. Completamente de acordo na reivindicación. A nosa labor como é dar voz aos veciños, é estar aos veciños nesta reivindicación. É simplemente instar a Xunta de Galicia para que faga a posición dos presidentes do Consejo Sectorial, é lógico, a declaración de impacto medioambiental, a declaración de utilidade pública relativas aos parques eólicos do Goberno do Estado na salida da Consellería. E, por supuesto, solicitar ao Ministerio de Industria que diga se é un parque ou son tres parques. Entón, ese é o que ten que facer o Ministerio de Industria, e por aí creo que irán os tiros legales para poder facer a parada dese megaproyecto. Non teño máis nada que decir, Loli, quería dicir que sí, en Caravaggio sí podes facer porque está un regulamento de participación veciñal e comisións parroquiales que está en vigor. Outra cosa non farei. Pero antes de final de ano teño dúas temas pendientes, dúas mocións non, ordenadas, regulamentos. É esa, para poder darle voz a xente que pode acudir con temas. A máis outra que tamén teña escondida aí do Exo do que non lle vou dar ninguna pista por ahora. Pero se parece que sí, seguramente, en noviembre estea aprobada ese regulamento. Eso espero. Bueno, mira que este ano vive regulado que dixo, ao final do pleno, pois, sabe todo o suficiente para falar todos os temas.
Vamos a ver, o feito de traer a moción como feito do PP pois era simplemente para acelerar un pouco isto e precisamente para iso tenemos aquí para consultar os grupos e para chegar a un acordo unánime sin ánimos de protagonismo de ningún motivo político. É simplemente aclarar que do Fondo de Compensación Medioambiental efectivamente pois os ayuntamientos se lle pagan en forma de cambio, en forma de unha solución por estas energías. O Concello de Santa Comba non percibe 300.000 euros. Percibe ahora mismo non me acordo, pero sobre 80.000 euros máis ou menos. Señor, xa ten un señor súbito de parada. Bueno, non é certo eso, pero bueno, porque existe dúas líneas de subvención, unha competitiva e outra non competitiva. Entonces, non é certo eso, pero é o de menos, o tema do canon. Hombre, vostede di que non ten trascendencia, eu digo que ten trascendencia, nós votámoslo a favor, se lle digo, pero aquí vai a decir que María José Raposa Rodríguez non di os grupos da oposición, nin todos os grupos unanimemente. Por moito que votemos a favor, non está realizada así. Por lo tanto, a mesma forza jurídica non temos. Entende? E iso pode solucionar con 10 minutos non, pero se non era hoxe pola mañá, xa diría outra cousa. Nós non nos importa votar de favor. Se lle dixen antes de lela, porque estamos, o noso posicionamento está claro. O que non está tan claro é o seu posicionamento. E o tema de facer, señora Meijeras, un regulamento nos parece moi correcto. Non é un motivo de secretismo. Vostedes que son partidos plenos porque lles gusta este sistema de secretismo. Claro, nos o facíamos o máis públicos posible. Vale. Por lo tanto, nós, a opinión pública, nos gusta. Porque a opinión pública é que nos ten que juzgar a todos. Por lo que decimos e por lo que facemos. Non só por lo que decimos, senón por lo que facemos. Nada máis que decirle que estamos de acordo cos veciños. Sí, porque un compañero como además reside nesa zona quere decir algo ao respecto. Sí. Moitas gracias. Pois, Se concede o fondo de cada canal. isto todo, Bueno, pero teña que dar no eu non, vamos a utilizar así distintamente. Sí, utilizamos indistintamente. Somos un grupo moi democrático. Sí, pero só é lo que nos produce la... Vamos a falar de isto. Damos moitas voltas, pero a cuestión de... Eu solidarizo con vos plenamente. Xa tive unha batalla coas antenas de telefonía, bastante, en fin, bastante longa tamén, un pouco de éxito tamén, teño que decirlo, pero, pois no tema de antenas de telefonía, pois veñen a plantar os repetidores dentro das casas, cando temos montañas de sobra, e incluso as outras que están. Neste caso, está pasando algo moi similar, que estas compañías non están mirando nada, se fan daños, se destruyen a vida de unha aldea, ou que o que fan. Eles só están mirando a súa comunidade. E, ademais, están avalados, están, en fin, sendo avalados polas administracións. Porque, neste caso temos un parque, isto é do DOC, se non é un papel oficial. Temos que o parque de Bostelo ten 46 megavatios, o parque do Campelo 42, e o parque de Monte Teural 20. É dicir, estamos falando de 100 megavatios. É dicir, cando un parque eólico supera os 50 megavatios, entón requiere informes do Estado. Entón, para non depender dos informes do Estado, do Ministerio de Industria, entón o que fan é dividir estes tres parques, divídenos, e ningún deles, sabedes que ningún deles pasa 50 megavatios. Por lo tanto, xa non é competencia do Estado informar sobre este parque. E logo despois, o que decía un compañero hoxe, que tamén vos sabedes, si non é un solo concello, non é o concello o que tramita esas autorizacións, en fin, uns trámites, non? Si hai dous concellos, entón é a Xunta quen se ocupa da tramitación. E, ademais de iso, reducen os plazos. Con lo cual, a xente tamén ten menos tempo de organizarse, de reaccionar, de tal. De feito, agora mesmo, neste momento, agora mesmo, creo que desde o venres pasado, está aquí no Concello unha exposición, pois a publicación de declaración de utilidade pública do Campelo, do Parque do Campelo. Que quere decir? Que se poden presentar alegacións en este momento, pero se presentaron algúns. De feito, este escrito creo, señora alcaldesa, vostede encanta este escrito, non falou nada. Eu estive na reunión do martes, vostede encanta este escrito, non falou nada.
traerlo aquí, a última hora, de urgencia, ahora mismo sentados en pleno, traen sus papeles para que nos, en fin, é dicir, a súa voluntade de acollernos a nós é mínima, mínima. Entón, non conto que queira, pero que son os feitos. Vale. Ben, entonces, para non centrarme moito, o que fixeron, pois, foi o Campelo ten 11 aerogeneradores, 10 están en Coristanco e un está ao lado de 400 metros das plantas de Castelo. O Monte Toral ten 5, 4 están en Coristanco e un está ao lado do lugar de Ricos de Castelo. Miguel, perdona, no de Doran temos dous aquí en Santa Fe. Eso está acreditado. Sí. Sí. Hai moitos terrenos. Entón, ten 3 Coristanco. Bueno, nós temos un aerogenerador de Campelo e dos de Monte Doran. Eso estuvo na Mire, todos os escritos que eu li, todas as noticias que eu li ata agora, No, pero isto non é eso, Son- iso está na documentación que temos aquí. son acá, que documento. Os expedientes que fueron expostos ao público. Estuvo antes en Teural con dos, está ahora en Campelo con un. Pois mire, eu tive en vento precisamente esa Pero me documentación. extraña a mí que estes estudiantes Sí, pues mire, que non viene ningún sitio, pero, sabe, en No, todo caso, dos e un. pero, Ah, bueno, yo digo en Santa Comba, eu un Campelo e dos Teural. non digo momento de cara. Son 11 por un lado, 11 por outro e 5 por outro. Pero non nos frenamos, vamos aos 11 por tempo. Agora, entón, que significa todo isto? Pois que fan todo a hurtadillas, ocupan un terreno, fan de maneira que haxa implicado a dous concellos, de tal maneira que a Xunta ten se ocupa de dos trámites. E todo mal, porque realmente as administracións están en connivencia con esas empresas e non se importa un carajo si matan a vida, si contaminan, si morren os animales, si a fauna, o que sexa, ou si se trocean as fincas con corredeiras, con pistas, porque logo estas pistas, esta xente adquire dereitos. Cando ti lle cedes o teu terreno, esta exposición é para obligar a expropiar. Se fai declaración de utilidade pública, é coa intención de expropiar. E están dando os pasos para expropiar no caso non chegaron ao acordo. Entón, pois esta xente é o que fai. Cando nos collen terrenos, logo despois eses terrenos están condicionados a esa empresa. Se quer facer ter outra cousa, pide permiso porque eles ten os dereitos sobre este terreno. E, lamentablemente, os terrenos, pois, eles atravesan os comunidades a gana, pois, os tendidos eléctricos, pois, collen en línea recta, non importa se collen, se rompen unha finca en diagonal, a deixan válida para calquer outro cultivo, ou non. Eles van ao seu línea recta, desde aquí hasta a mesón é o que están facendo. De tal maneira que eu no seu bruto tamén, outra cousa, é que eu xa, pois, por a súa experiencia, diga o que costuma pasar. Eu, por la miña, que non quero quitar ninguno, porque eu son favorable a que se quiten eses por lo menos os grados de casa. Non son contrario tampouco aos generadores eólicos, porque prefiro un generador eólico que non unha central de Miranda, ou das pontas de García Rodríguez, porque son contaminantes, porque, en fin, porque ademais, porque, bueno, todo o mundo sabemos que está o protocolo de Kyoto, que obliga, pues, a certos países que tomaron eso, pues, a reducir as emisiones de CO2, bueno, pues, por aquello do calentamiento global e todo eso. Todos van encanadados por alá, os lobbies estos de estas historias van facendo leyes, compromisos a nivel internacional, despois veñen a Unión Europea transforma os gobernos, e os gobernos, pois, veñen aquí. E dicen, bueno, pues, que enerxías renovables e non contaminantes, co pretexto da non contaminación. Ben, eu son favorable a isto e non as centrales térmicas de carbón, pero, en fin, aquí o que está pasando é que a señora alcaldesa xa lle dixen na reunión tamén, o Concello ten competencias en materia medioambiental. Por lo tanto, se vemos que están agredindo o medio, que están agredindo un patrimonio cultural, o que sea, o Concello pode actuar tamén, o voto propio pode actuar tamén, e en defensa dos intereses do Concello. Non ten que esperar a que lle digan de que lado queredes que me ponga. Pois non do lado dos de non ou dos de sí. Non. Pois para un criterio é gobernar e mandar. Sabe? Gobernar e mandar unha decisión. É fusurarse un lado ou outro, porque usted cree que están ben ali, pois diga que sí, e se cree que non, diga que non. Pero ten que tomar decisión e non esperar. De onde está a maioría? De aquí, pois vale, está ali.
non é pedo. Si me permite unha puntualización só que Moitísimas gracias. No. Simplemente lle vou recordar, señor Ucha, que o feito de facer os plenos no salón plenario é porque precisamente ese artículo 85 do ROC di que os plenos hai que facer nun espacio dentro da Casa do Concello, a non ser en outro local que estea realmente legalizado para iso, porque senón incluso os acordos dos temas dos plenos podrían ser anulados, os acordos plenos podrían ser anulados do pleno de derecho. Sin máis, eu creo que está precisamente, non fai falta, eu creo que xa ter un tempo bastante de súas puntualizacións. Vamos a proceder precisamente a votación de que estamos a favor precisamente de que era a propuesta que dimos antes de uns puntos para instar a Xunta e tamén o Ministerio. Votos a favor? Señor Ucha, presentaron xa 3 mocións. Vostede non me permite facer a puntualización, pero vou a reparar. Dixo unha cousa bastante inteligente que non todo o mundo sabe. Señor Ucha, usted perdone, pero... Existe un dereito de superficie sobre toda a parcela e van a escribir o estatuto da propiedade. Señor Ucha, porque iso que vai a facer a eólica. Señor Ucha, Sí, non se preocupe, non. Ten que ir a saber máis, xa yo explicarei eu como actúa a eólica e sobre todo unha cousa, e volvo a insistir. Nós conseguimos, os veciños e nós, cambiar a planta de gas, pero porque non a atacamos frontalmente. Porque lle damos a entender de que era moito máis fácil coller outro sitio que aquele. Porque se eles se empeñan, nos iban a machacar con un rodillo. Porque a Xunta estaba do seu lado. Pero os trámites e os procedimentos, e repito, son fundamentales. Por eso se atacan frontalmente, probablemente non consigan nada. Se atacan dando alternativa, e esa é a minha recomendación, poden conseguir moito. O parque vai ser imparable, na miña opinión, pero donde a ustedes les perjudique, cambien. E eles torcerán, porque non queren verse en contra de procedimentos largos, farragosos e problemáticos. Cando deixe de estorbarles, xa non é o seu problema, xa será o problema de Coristal ou dos outros. Esa é a miña recomendación, lamentablemente avalada pola experiencia, pero admito que non todo o mundo vai a opinar unido. Vamos a proceder entonces á lectura para que os compañeiros do Barriel non estean moito tempo da primeira moción do... non sei se queres... do Barriel. Sí. Bueno, pois mira, a moción é bastante sinxela porque repito o comunicado do Barriel, non lle puse ninguna letra. Di na exposición de motivos, segundo di o comunicado do AMPA do Barriel, e leo literalmente o que di o comunicado do AMPA do Barriel. Todos somos coñecedores e sufridores da situación actual do CEIP Barriel de la Maza tras a negativa da Consellería de Educación a enviar un profesor para profesora máis para completar as plazas xa concedidas a inicios de verán e dando como solución o agrupar os cursos de quinto pasando de 3 a 2 clases. Non imos a entrar na cuestión de se se cumpren ou non a relación de alumnado por curso, nin se estas relacións son as máis idóneas para impartir unha ensinanza de calidade. O que non entendemos é que un cambio que afecta a organización global do colexio sexa tomado con tanta lixereza sin considerar as consecuencias. Literalmente entrecomillado o que decía o comunicado. Agora decimos nós. A pesar das demandas dos pais da comunidade educativa e da sociedade en xeral, a Inspección de Educación deu a orden de reagrupar os cursos e refacer toda a programación escolar. As xestións da alcaldesa, e esperamos que fixera as xestións da alcaldesa, isto foi redactado o día que salieron infrutuosas as xestións da alcaldesa, tampouco foron eficaces, segundo día de prensa. Segundo día de prensa, la Consellería de Educación cierra las puertas a las demandas de los padres e hijos. Bueno, o titular é bastante expresivo porque di que lle dá cas portas nas narices. Se se non ler ese o que dice. A pesar de non ser unha competencia directa do Concello, é dicir, nós non temos competencia directa sobre este tema, é unha competencia impropia, porque as competencias as regulan a Lei Básica de Régimen Local. A Corporación debe de instar a Xunta de Galicia a facer un xiro na súa política educativa e evitar o desmantelamento que se está a producir na ensinanza pública. Isto, ao fin e ao cabo, é o que xa viña predicándose
do desmantelamento da educación pública. Sabemos todos que lle están recortando. Esta é unha cuestión de apostar ou non pola educación pública, non é máis que iso. E por iso este grupo municipal socialista considera necesario manifestar a unidade de todas as forzas políticas locais para reclamar perante a Consellería de Educación unha solución á falta de profesorado. Por lo que presentamos esta moción para que acorde o seguinte. O que pretendemos que acorde aquí os compañeros da corporación é instar a Xunta de Galicia e nomeadamente a Consellería de Educación a atender as demandas do AMPA. É dicir, non nada que tiramos nós, senón que tiren o AMPA do CEI para a Ría da Maza. Creo que máis aséptica non pode ser a moción. Creo que, e agora sabido, tomar estas decisións como se di no comunicado da AMPA sin contar que a comunidade educativa, sin contar cos pais e a lixeira non é unha forma de proceder. A Xunta equivócase. Equivócase e os recortes non poden ser nestes temas fundamentales. A educación dun país é o futuro da súa xente. Se non se inviste en educación, iso vai a salir caro no país. Eu só lles digo que tomen exemplo, por exemplo, de Portugal. Estaban nos últimos postos dos informes PISA e os ser un dos países máis avanzados. E saben por qué? Porque isto é unha situación como algo de país. Non no próximo milenio, neste, o único que diferencia os homens non é a capacidade de traballar, é a capacidade de pensar. Porque agora traballan as máquinas. Os países que prosperan non son os que teñen forza bruta. Ni siquiera a China se pode competir con mano de obra barata. Sabes onde está competindo ou onde está fabricando China? As manos, en Etiopía. Ese país que estaba con aqueles conciertos multitudinarios e que estaban cheos de fame, hoxe son unha potencia a nivel de África. Terminaron as súas guerras internas e apertan unha cousa, van de obra máis barata que nadie. Os chinos van a fabricar a Etiopía. As súas grandes multinacionales teñen fábricas en Etiopía. Xa non poden competir con eso, xa se está noutra liga. Por lo tanto, se nós cedemos no tema da educación, cedemos no futuro do noso país. Xa queda pouca xente neste territorio. Xa queda pouca xente no rural. E a que queda non accede ás universidades en condicións de igualdade, porque non ten as mesmas oportunidades. Eso que tanto se fala de discriminar positivamente ten que ser algo máis que facer plans de igualdade, esas cousas que lles gustan a Xunta e facer documentos e papeles e tratar a fría estadística. A fría estadística é que no rural non hai futuro, e non hai futuro por cousas como estas. Perdón, señor Mejeiras. O seu pleno de volver hacia atrás, porque empezamos precisamente con exposición de la moción, pero sin votar previamente a urgencia. Entonces, primeramente, teníamos que motivar a urgencia, votar, pero expoñera. Pero estamos igual. No, mire, perdone, pero eu presentei as mocións con tempo suficiente para que se foran incluídas no orden do día. Non a presentei con un minuto ou 2 días. Presentei nas antes das comisións informativas. Xa lle teño dito que aquí as mocións nunca son de urgencia se se presentan con tempo suficiente. Que vostede non as quere levar a unha comisión de asuntos do pleno. É o seu problema. Eu digo que levo aquí 16 anos e sei como se fai estas cousas. E digo que sempre se fixeron así. E desde que vostede está aquí ben con tonterías de non convocar para que crea unha comisión de asuntos do pleno se non a convoca. Que asuntos do pleno hai, que non sean as mocións. Entonces, as comisións de asuntos do pleno teñen que decidir sobre estes temas. Se vostede non o fai, porque lle dá a gana. Eu repito o mismo. Donde está a urgencia se xa lla presentei antes de convocar o pleno? Antes de que tuvera a convocatoria do pleno.
pero eu digo que a urgencia non a mandou. Fíjese, a fecha foi o 20 de setembro do A urgencia, 2018. señor Ucha, estou falando. Non hai urgencia. A urgencia determina o ROF, que Que ROF? xa que non temos o reglamento local, A ver, lea o teu artículo do ROF. e o ROF non o vou ler porque non vai porque non vou mandarme aquí a facer o que Claro. teño que facer. Pois se pongo o artículo, terá que ler. Aquí simplemente, se usted quere que estas mocións que se discutan hoxe, ten que facer o que nos manda o ROF. Facer unha votación previa, justificando a urgencia e logo proceder a lectura. Como dicen, despisteime. Acábame de puntualizar a secretaria que había que facer a votación da urgencia. Da urgencia non, en todo caso sería a discusión do orden do día porque non é poder, pero non da urgencia. Como vai a justificar unha urgencia que Como sempre, quere facer o que lle dá a gana, que pode facer o que lle dá a gana na súa casa. Aquí, nesta sesión plenaria que presido eu, hai que facer o que nos manda o ROF. Nin o que manda María Pose, nin o que manda a señora Mejeiras, nin o que manda a señora Lucha como portavoces cada un de correspondientes grupos de gobierno. Vale? Entonces, si a señora secretaria nos di que hai que votar a urgencia e a inclusión no orden do día, pero a urgencia, vota a urgencia si usted realmente está dispuesta a que isto se discuta, que se discutir. Entonces, vamos a proceder a votación. Ainda que usted, xa non agora xa lle damos turno para que explique a urgencia e a inclusión. Votos a favor de que se incluya. De que? Usted Da inclusión ou da urgencia? Como secretario, que terei dereito a saber que se está votando. Vamos, que puedo. No, a ver, Ya se está votando. queremos votar a ausencia ou a inclusión na A ausencia e a correspondiente Ah, inclusión, as porque é dúas todo cosas mesmo. son Vale? entonces son Que pasa que parece votacións. que hai que explicarnos Son todo. dúas votacións. Ahora mismo aquí, para Ucha, perdón, señor Ucha Sá, que nos vimos aquí a tomar o pelo. Que esta se máis que facer, hai que perder tempo aquí con isto. Esto se é o colmo dos males. A votación foi votada xa con 7 personas e 2 a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. Estou Votos en dicindo contra. que estaba pedindo unha aclaración Votos en á señora contra. secretaria do que estábamos votando. Votos en contra. A ver. Non hai votos e abstencións. Vale. Bueno, como xa expuso o tema, entonces, ahora vou a tomar o turno de palabra como portavoz do PP, porque fui os socialistas os que puseron o tema. Benvidos con esta moción a traballar polos nosos rapaces polo Colexio Barrié. Desde o primeiro día en que houve problemáticas, na primeira reunión que se fixo, podía usted haber participado perfectamente, igual que participei eu, simplemente como alcaldesa, porque xa que había unha reunión onde había problemática, aí estivemos eu como alcaldesa e como vecina se tacou preocupándome polo tema. É verdad, acompañei os pais nunha reunión que tuvemos co Consello Territorial, na que realmente o resultado que tuvemos non foi o deseado, pero non por eso estou deixando de luchar. Entonces, estamos instando, estamos traballando, ahora mismo pues tuvemos a figura do que o conselleiro que cambiou de personalidade, pero bueno, o tema está aí, seguimos traballando, e benvido a esta moción a seguir traballando, luchar polo objeto que traemos aquí para, bueno, o motivo que vai expresar incluso os pais do colegio, ao final, que realmente, pois, que se manteña ese profesor Fernando María. Señora Mejera, sobre todo unha palabra. O ausencia está máis que justificada. Tanto de menos. Tamén voto no falta, señor, igual que decía antes, como diciendo que son todos vendendo os preços de Castilla. Facer a participación do grupo, usted presente tamén só. É igual, non pasa nada. Benvido sea, habrá que Se presenta o día de identificación bien. Bueno, señor Camaño, por favor, no está señor Camaño non está sobre a palabra, vale? Respeto. Ustedes poden decir o que quieran, e os outros temos que engollir o que faga falta. É dicir, se mete tanto por aí. É máis que evidente, dicir, que é un problema que nos está asociando, dicir, ao Colegio de Barra de Mar, por supuesto. Que compartimos a petición, por supuesto. Que o futuro do país está basado na educación, tamén é verdade. Que o problema sociodemográfico e a dispersión geográfica deste país, desta comunidade autónoma, é un problema, tamén é verdade. Pero instar asunto e insistir e atender esta mandatada, eu creo que ningún membro desta corporación está en contra. Adiante, e apertar, e apertar, e apertar, e apertar, hasta que se consigan os objetivos que ten marcado a AMPA do Colegio de Barra de Mar. Esperemos que así sea. Non teño máis nada que decir. Adiante. Señor Cruz, señor Lucha, nada máis que decir. María, eu quero participar agora, temos que aguantar para final. Sí, non hai problema ningún. De
dejamos participar. Solo un minuto. Solo un minuto. Pero espera, no, espera. ¿Y si hacemos un receso No. Claro, y participa él? solo un Para minuto. que lo Eso no consta en la grabación. Es que la grabación. Que fale, por a nosa parte non hai problema. Bueno, vale. Mira, Mira, perdona, espera, Capelo. Xa que lle damos a opción de Castillo, vamos a dar a opción tamén os do balcón. Para que tamén se non se lleva discriminación. Eu vou expresar un minutinho máis a seus marchamos, porque non estamos fora deste tema. Esta política non vai ser os demás. Mirad, xa casi perdemos as nosas forzas. Estánse acabando aquí. Hasta aquí luchamos, pero ahora quedamos nas vosas mãos. Eu nunca vos facer que vos fagades política desto. Mira, nosos nenos están de espaldas ao cerrado. Quen fui aquí á escola, estuve unha vez de espaldas ao cerrado. Entón, a mí doime moito que indaba pais que sacase se lanceron e hoxe se reprimiron a vir aquí a pegar esta pequenilla xarra con vos e por todas as vosas mans. Mirad, eu venille pedir, porque María Antonio, na moción que é a favor noso, ves unha pequena pullilla con María, eu sei que María está moi involucrada con nós, que se leva os días involucrada con nós. Eu venille ao asunto Chisco e ao asunto Antonio Mucha a suplicarvos que necesitamos un profesor. Antes o rapaz que este dicía non, nós non queremos a non por resposta, nós queremos un profesor, pero sí, os nosos políticos que se tienen un profesor para María de la Maza, por favor, eu pido que cuidados os autobús todos xuntos e que veades a consellería e que veades un profesor para o colegio, porque para mí sería moito máis fácil coller o meu neno e meterlo na academia, tener dous, coller os nenos no colegio e meterlo na academia, e acabarse o meu problema, pero iso é bastante evidente. Eu digo a xente que me rodea, poder, hai tres tipos de persoas neste mundo, que non se entera de nada, é dicir, está polo mundo e vai a súa, o que se entera, pero como é moito máis fácil ir para a súa casa, coa os nenos vai para a casa, é os que ves unha injusticia tan grande, enfadas un pouco e dixes, isto é moi defendible. O profesor só tíamos, María Sarvé, agora penso que estaréis todos ao tanto, ou un traslado e queda unha sustitución a vacante. É dicir, nós non temos nada que ver co problema que temos dos colegios, que están aí moi involucrados. Nós é unha sustitución a vacante, ou problemas na consellería, que cantar o conselleiro, algo está pasando, luchar por eso, conseguir un profesor, que nós non estamos pedindo un colegio, non é? Estamos pedindo un profesor para o colegio. Me cago en diola, ten que ser moi fácil para vos todos xuntos conseguir para o colegio de Santa Comba, un profesor. E termino dunha maneira. É dicir, perdonadme esta cosa, se non somos capaces de conseguirlo, todos, en general, ustedes non nos presentedes máis só, deixar a xente nova que se meta en nova. O que eu quería é que se o conseguides, habemos de estar aquí 400 pais ou rapazes do colegio, dando-vos a maior ovación que pudestes imaginar na vosa vida. Sentiremos máis orgullosos os tres, vai por Chisco, a manos seus, por María e por Lucha. Luchade para que o profesor para o colegio, por favor. Pero simplemente unha puntualización. Vamos a seguir traballando. Se realmente conseguimos, con iso estamos, non fai falta que veñades a dar as gracias porque é a nosa obrigación luchar por vos. É o noso traballo, luchar por todos vos, igual que o Campelo, que os eólicos, igual que tal. Nós somos políticos, bueno, realmente, casi, non sei se somos políticos ou somos gestores, pero nós somos representantes dos nosos vecinos. Pero non se forzas acaban con vos, María, é dicir, hasta aquí chegamos, non? Pero eu non parei, Da cosa sei, que puedo. porque era unha temporada e non se parei co inspector, con Fermín. Botando os cans, como Vino Rodeiro, outro día estivemos un sábado máis. Pero que hai outros vecinos que me decían Antonio, que se que ten, e el Chisco, se non paredes, por favor. No, estamos en eso. Pero o que pasa é que, bueno, hai que luchar máis, esperaremos hasta tal. Non non vamos a molestar máis. A partir de aquí é vos a vos. Vamos a ver, Capelo, vos non molestades. Vos estades luchando por os vosos derechos, por os vosos derechos, é normal. E nós temos que facer o que nos costa. Bueno, dicho esto, non sei se de Castillo vai dar a intervención que a de este rapaz, de non ir, non sei, a veces perdemos un pouco. Eu creo que ahora mismo aquí é manifestar... Non importa os tempos, o que importa é que se consiga o que queremos. Aí estamos. Non estamos medindo os minutos, María. Gracias. Bien, entonces, nada, vamos a proceder a... No, tenemos Quiero un turno de palabra, perfecto. Vale, usted perdone, un turno de palabra. Sí, además, a quien le corresponde cerrar a intervención e a presentar a moción. En primer lugar, cada un ten as súas ferramentas que pode utilizar. O que está en oposición non pode prometer cheso, porque non está nas súas mans. O que está na oposición o que ten que traer este tema para que non morra, e justamente cando vos cedeches, nós todavía non cedemos.
Mantemos este tema vivo, pero ainda non pleno. Poderon, como ben quedou acreditado, isto que presentou o 20 de setembro, poderon pasar de rollos políticos e dicir, oye, vamos a estar de acordo porque non redactamos unha moción consunta. Nos encantamos, porque para iso estaremos. Se molesta algún término, e é pura verdade, e é a miña opinión, que isto ven dun desmantelamento da educación do ensino público. Porque non se produce en Santa Clara, se produce tamén en Grión e en moitos outros sitios. Entón, o que non somos é unha illa onde só pasan moitos sitios e iso é sistemático. Porque esta é unha política de partido. Se eu estou no Partido Popular e iso depende do meu partido, eu podo te asegurar que non teño falta de facer o paripé, porque a mí me darían o profesor. Ou senón, querían unha queima dos meus carnés e dos meus afiliados. O meu partido non me trata así. Ese é diferente cando se creen as cousas. Un non se dá por vencido. Un ten peso no seu partido e, sobre todo, exige o que lle corresponde. Nesa pelea, nós non temos problema ningún en estar, pero dá igual que estemos, non se facemos o que temos que facer, a moción para non deixar morrer este tema. Pero a gestión non nos corresponde aos que estamos en oposición. Se for unha gestión que dependera de nós, xa tiñedes conseguido, eso podo garantizar. E se non, pedíamos o que vos estou dicindo, autorizacións, e eu en primeira línea de fila con vos, non para ir a vía consellería, sino para algo máis, para exigir o que nos corresponde. Eu fui un alumno do Barrier, todos os sabedes. É dicir, eu non falo dun sitio ao que lle teña un especial aprecio, porque eu, os primeiros pasos, foron nunha escola da aldea, porque non había os colexios, pero eu entrei en segundo de EGB ali, e é todo a EGB aquí sen ali. Eu sei da problemática do Barrier. A mí non se me chamou a ninguna reunión, ela oportunistamente convocou unha reunión e convocou como alcaldesa. Eu si convoca ela, ou Chisco, quen sea, un mitin ou unha reunión, eu non lles vou a preguntar nada, porque non estou invitado e non son quen recibido. Pero cando fui convocatoria pública, eu estaba ali, os pais. Además non teño fillos, os sabedes. Pero a problemática dos fillos destas persoas é a miña problemática. Son os meus veciños. E é o colegio onde eu me eduquei. Por lo tanto, nós para o que queirades estamos abertos, e non é unha fórmula retórica, é dicir, non queremos ni máis ni menos, é o que digo, non nos interesa ni innovación ni moito menos, nin siquiera se vai a pensar que é conseguido. No, pero que dices que ti és capaz de usar por aquellas pilas postas seguidas a María. É o que buscamos nós, que non se vos olvide. Eu sei que ti és capaz disso. A María tamén penso que o Rebino está bastante ben enfocada, Chisco se cada estaba un pouco máis desconectado, e iso que buscamos nós, Antonio. A nosa implicación terá 100%. A María xa está ben involucrada en todos os cursos. A nosa implicación terá 100%. Claro, non se trata dun teito, no que se arregla dentro de 6 meses, é dicir, o profesor necesitámoslo xa. Pouco importa que non leio o ano que ven, eso non nos vale para nada. A ver, hai que ser realistas. Esta é unha cuestión dunha decisión política. Por qué? Porque isto non é como, por exemplo, que digo Monteriano. Monteriano podes pedirlo e non o hai. Porque non nos hai en lista de espera. Non nos podes facer, mañá non podes facer un controlador aéreo. Pero profesores así, xente esperando para entrar a dar clases, así, É dicir, temos cando que iramos. Só é cuestión de dotación presupuestaria. Vale? Por lo tanto, iso depende única, exclusivamente da propia Consellería. De que a Consellería decida que isto é prioritario e que mande o profesor. Porque xa estaba dotada de crear a plaza, que é o máis sagrado. E esperaron que unha negocía, como se fai as cousas, cando están as vacacións, para que non houbera reacción dos pais. Porque isto se fan a medio de curso, sí que se iba a montar pouco. Eu só vos podo decir que non desfallezcades nesta pelea, porque é unha pelea xusta. E non é unha cuestión xa de ratios, é unha cuestión de igualdade, como vos dixo. Os do rural xa non temos nada, non estamos equiparados nin siquiera en ninguna lista cos urbanos. É dicir, dice mesmo na universidade, canta xente vai do ámbito rural da universidade, canta van do ámbito urbano. Sabes que non existe para nada unha equiparación. E cada vez máis. Non pode haber unha, como se suele decir, unha educación de dúas vías, unha pos pobres e outra pos que se poden costear todo. Ten que haber unha educación de calidad que neste país non había outra cousa.
aldeas unitarias, e de repente apareceron todos os colegios, e todos de golpe, e éramos un país pobre. Eu acordo da pobreza que había neste país cando se fixeron os grupos escolares, e cando se fixeron os centros de saúde, e desde aquela non se volvió a facer máis nada, porque todo se construiu. Pero mira que claro, depende estas cousas da voluntad política, que o mismo pasa, por exemplo, cos geriátricos. Igual que construímos todos os centros escolares, porque non súa cara podíamos construir todos os centros geriátricos que quixemos. Pero, sin embargo, eso deixamos que entre a iniciativa privada, porque é negocio. E non nos interesa dotar de plazas de geriátrico. Ese é o problema. Despois, no fondo, hai dous mundos. Un é o deles e outro é o meu. E eu estou sempre no outro mundo. E non expliques a mí, Antonio. Vai con María lá e con Becio, tráelo o profesor. Eu entendo, Cholo, pero nós necesitamos unha urgencia que non o resolva. Pero imagínate que eu vaya de interlocutor, se vos me quixeras de interlocutor para ir ali, eu podo vos asegurar que ibades vir convencidos de que non se podía facer con máis, se miñamos un mundo. Ese é o meu contigo tamén. Claro, ese é o que eu necesito. Se tives comigo un buen calquera de vos, primeiro, xa te digo, se é o meu goberno non me faría falta ni siquiera que viñeras, porque eu estou seguro de que si o consigo. E se non é o meu goberno, ti podrías decir, humanamente non se pode facer máis. Porque eu vou dar a cara, non vou facer unha foto. E sobre todo unha cousa, porque non quero invocar o meu partido. E eu estas cousas defendoas en contra do meu propio partido se fai falta. Porque quen me coloca aquí é un voto da xente, do cidadano da pé que substituirá aquí. Se non tes claro iso, non vales para isto. Isto non é unha política de partido. Esa é a minha opinión. Moitas gracias, perdona que me estendí máis do que... Sí, que non é normal, creo que está grabado tamén, se pode recoller. A día de hoxe, a situación dos vosos nenos, cal é? Están agrupados en dúas clases, teñen clases normalmente, os profesores que están facendo desde o centro. Se pode Están agrupados unhas clases. Claro, pero dan clases normalmente. De momento, teñen clase normal. Eu explico a directora. Tamén o que pasa que, en vez de ser 18 nenos en cada clase, son 28. Esa é a diferencia. Pero, además desa situación, dentro do centro é unha situación de normalidade. As clases de forma normal. Desde o profesorado tampouco non sei, porque o que fixaron e o que están facendo aí no Río, a mí parece que están presionando tamén desde dentro. Cousa que aquí, hasta onde eu sei, por eso vos pregunto. Porque aquí vai ser pusemos moitos temas, pero non cerrarse non correcto, non cerrarse no concello, parecía moi tontería. Isto é un problema político e as nosas forzas están Eu respeto ese, parece que é o máis sensato. Eu podía facer bola de fala, eu paso un paisano aos kilos. É moi sano, é dicir, fago os días hasta que vai a ver. Non, iso non me parece absurdo. Incluso me parece absurdo que profesores de Brión se impliquen nisso. É dicir, a forza está aquí. Iso é un tema político único, a solución é política. Eu podo botar un mes ali, que saberás como había que me decía, que dixo María, xa irá ao lombo, que xa irá para casa. O problema é aquí, político. A mí Antonio tamén completamente convencido. Pero eu esta vez non necesito facendo política, que eu sei que como día, necesito axudando. Eu sei que Antonio xa todo o alcalde, Antonio xa ten que ter contactos, Antonio xa ten que ter xente que cando fala Antonio o escoito. Bueno, pois o mismo necesito, ahora mismo, e boto unha man do que está facendo María. E a Chisco, nós que estaba un pouco menos involucrado, non falei dele estes días, non podia falar deles. Necesito vos a todos, non vos brindades, por favor, que é posible. Vamos a ver, digo que se estou informado, non é unha comisión de servicios, é non cubrir unha vacante, porque despois o resto está o problema das radios. Estou informado, é sei, o atípico, se se está chamando, se se está forzando, se se está tratando a falta para poder solventar o problema. É unha decisión política, non é unha decisión técnica. Si estou informado desde o primeiro momento. Pero sabes que se estorbamos e insistimos que se consigue. Pero, de feito, o que está facendo é tocándonos pequenos cousos a xente que realmente ten a potestade. Son decisións políticas non técnicas, porque se non técnica non eres capaz, técnicamente están amparados, entonces está a cosa atada. Agora, é un problema dunha comisión de servicios en punto de cubrir unha vacante. Claro, o pasa que non surxenos porque o colexo empezou. Claro, estamos aí, que non temos... Pero que sepades, digo, Eu dicía yo outra vez a María, perdón por a comparación que María se me botou moito, agora falo de outra maneira. Se é Zapatero, non o consigue. Se é Felipe González, consigue. Se é de políticos, é traer, que é posible. É punto. Sí, vale, vou aproveitar tamén un segundo turno de intervención antes de proceder á votación.
Simplemente quero facer unha puntualización. Eso de que usted me diga, señor Uchar, que no rural non hai futuro, non yo perdono. Porque eu, como alcaldesa de Santa Comba, estou luchando por o futuro do meu pueblo. E non podo permitir que alguén que está gobernando Santa Comba me diga a mí que no rural non hai futuro, e que iso non ten perdón de Dios. Eso sí que non é problema que deja. Outra cousa, a reunión que se fixo cos pais, non a convoquei eu, convocaron eles. De feito, cando se sentaron eles, dixeron, María, vais pa diante, non, vai diante que a reunión convocache da de dos. Eu estou aquí para informarme cal era o problema que hai, era a primeira reunión que se facía entre os pais. Eu fui ali voluntariamente, non é que convocara sin ninguna reunión por parte de miña e que fueran os pais. En segundo lugar, o que dixe usted, que se isto se hiciera a mitad de curso, que se fixo adrede. Home, non, houve unha persona, eu non sei se fixo a persona a pedir a comisión de servicio, a pedir adrede no de septiembre ou a mitad de curso que fixo con a negocia e tal. Eu creo que esta persona que pidió comisión de servicio sería porque no momento de súa vida profesional ou personal que facía falta pedila, e non creo que esa persona fora que fastidiara todo ese problema. Esa persona pidió unha comisión de servicio e non o fixo con pretensión de fastidiar nada, fixo porque lle faría falta e coincidiu no tempo que a raíz desa comisión de servicio que calquer profesional ten dereito a pedir, pois tuvo esas repercusións que tuveron. Eu creo que está suficientemente... Que digo? Bueno, vale, nada. Vamos a proceder, por lo tanto, a votación. Votos a favor, apoyando a moción que presenta o Grupo Socialista instando a Xunta de Galicia a adoptar urgentemente as medidas respecto a falta de profesorado no CEIP de Carrera de Manzano. Se me permite unha cousa, e ustedes queren sumarse á moción e cambiamos o encabezado e o facemos aquí, porque ustedes querían... É igual, non fai. Non queren máis. Llevamos traballando varios días, non fai. Claro, non podíamos facer, non estamos de acordo en cambiar o encabezado e unha mente para por... Xa sabemos que aí o que dixo o papel agora sí que se un pouco discriminado. Non hai máis disquisicións, non vamos a meter en un... É que iso de intentar quedar ahora ben, eso xa está fora de... Ben, intentar quedar ahora ben, xa lle pasou. Vale. Hai que aproveitarmos todos os estados. Vale, teñen unha segunda moción, o sea, que ahora antes dime que sí, ahora dime que non... No, si ustedes non quixeron, que non teñen... Incongruente, vale. Vamos a proceder entonces a que ustedes presenten a súa segunda moción, o Congreso de Santa Comba, en donde llevó a reiterar ahora sí de que hai que votar urgente. Vale, no poder incluirlo en pleno. Entonces, digo que primero que motiva a urgencia, votamos... Sí, el motivo de urgencia é o siguiente, o día 20 de septiembre, antes de que ustedes convocaran o pleno, non lles dou a gana de meterlo no orden do día. Sí, na carretera de Santa Catalina, esta moción. Fíjese usted, voy a motivar a urgencia, a ver se lle gusta. O día 20 de septiembre presentei a moción registro de entrada 404.856 a vostedes non tuvo a gana de incluíla no orden do día. Parece motivo suficiente de urgencia. Se incluíra no orden do día non votábamos urgencia ninguna. Nin inclusión. Pero non lle dou a gana. Realmente non vamos a votar a urgencia. Votos a favor de la urgencia que se pide na urgencia. Señor Uchán. Sí, la seguridad vial es un tema que nos debe preocupar a todos los partidos políticos, independientemente de nuestras siglas y de nuestra posición ideológica. Los accidentes de tráfico suponen un grave problema en nuestra sociedad, ya que dejan secuelas imborrables tanto para quienes lo sufren como para sus seres queridos, sobre todo cuando estos tienen un tráfico final. Es importante reconocer que desde las administraciones se ha trabajado siempre en la línea de reducir su número y sus consecuencias. Prueba de ello son las múltiples campañas de sensibilización que desde la Dirección General de Tráfico se llevan a cabo, o medidas más concretas como por ejemplo la entrada en vigor en el año 2006 del carnet por puntos. Sin embargo, el objetivo que todos nos marcamos es cero accidentes, aunque queda lejos, por lo que el trabajo de la administración aún no ha terminado. Cierto es que este objetivo es una cosa de todos y que el ciudadano también debe concienciarse de que debe de respetar las normas de tráfico, puesto que si estas se tuvieran en consideración en más de una ocasión, muchas muertes se podrían haber evitado. En lo que respecta a la administración, además de lanzar campañas de sensibilización y de legislar sobre la materia, también debe mantener en buen estado la red de carreteras, puesto que un firme en buenas condiciones facilita la conducción y puede contribuir a una disminución notable de la siniestralidad.
El estado de las infraestructuras juega un papel importante para evitar accidentes y reducir las lesiones en caso de que estos se produzcan. Dentro de este mantenimiento cabe destacar por su alta peligrosidad la eliminación de puntos negros, tramos de la red viaria que agrupan una alta concentración de accidentes. Sin embargo, hay tramos que no tienen la consideración y no por ello dejan de ser muy peligrosos, como sucede en la carretera DP 2904 con la carretera AC 404 en la población de Santa Catalina. Aunque el cruce está bien señalizado, lo cierto es que muchos conductores no respetan el stop, con lo que se producen continuos accidentes. La mejora de este cruce es una situación que preocupa esencialmente a los vecinos y vecinas de Santa Catalina, a las fuerzas políticas locales y en general a todos los usuarios de dicha vía. La normativa considera un tramo como punto negro cuando se producen 3 o más víctimas en un periodo de 1 año. No debemos esperar a que sucedan desgracias personales para cometer una obra que pueda evitarlas. Esta moción debe servir para manifestar al gobierno provincial y, por extensión, al gobierno local, la unidad de todos los partidos locales y que dejemos de lado nuestras diferencias para unir nuestras voces en una sola que clama por una solución eficaz al problema que lleva demasiado tiempo sin solucionarse. Unimos nuestras fuerzas para elevar la voz de todos y todas las vecinos y vecinas a los que representamos, por lo que solicitamos que en el próximo pleno se tome en consideración, se tome el siguiente acuerdo. Instar a la Diputación de La Coruña y por extensión también al Concello a que sin más dilación hice las gestiones pertinentes que sean necesarias para llevar a cabo mejoras sustanciales en la intersección de P 2904 con la AC 404 en la localidad de Santa Catalina, que verdaderamente eliminen el peligro existente, permitiendo a los usuarios una circulación segura. O que estamos pedindo é que, máis alá de que sea competencia ou non da Diputación, que isto é competencia da Diputación, e como dicía, por extensión do Concello, porque Alfonso Molina así se transferiu ao Concello, por lo tanto é unha competencia compartida, para non suscitar ningún tipo de animadversión hacia a moción, non nos citamos aquí, é dicir, a competencia do Ayuntamiento se presupone, porque lle acabo de decir, e instamos únicamente a Diputación de Coruña a que se paga cargo de darle unha solución real a este punto que, se ben non chega a consideración de punto negro, é un punto que se lle pode chamar de alta siniestralidade. Creo que todos estamos de acordo en que algo hai que facer ao respecto e non ten máis cousa que dicir sobre esta moción. Como portavoz do Partido Popular vou tomar o meu turno de palabra, pero ao mesmo tempo vou falar como alcaldesa. Xa trouxemos, da alcaldía xa se trouxe unha moción que se presentara en donde se instaba a Diputación, que por certo quero recordar que está gobernando por o seu grupo de goberno, o PSOE, que como di, se son os meus vou ali a exigirle. Pois iso que debería facer, porque eu xo fixen, eu xo trouxen aquí, inda que non son dos meus, eu xa fui unha Diputación. Primeiro xa trouxen este pleno, trouxemos unha moción en donde se pedía non só este punto, sino tamén a carretera a saída da carretera de San Salvador, que gracias a Dios esta temporada non houve tantos accidentes, pero bueno, tamén outro punto non tan negro como este, pero tamén un punto. Entón xa trouxeron unha moción ao grupo de goberno para precisamente instar a Diputación para que se corregida, pois fixeran as accións correspondientes tanto neste cruce como na carretera de San Salvador, e incluso corregiran o trazado de, bueno, a saída de San Salvador, que corregirse o trazado. Despois deso, pois fui a reunirme tanto co presidente da Diputación como recientemente estuvo aquí estuvo o alcalde de Umbría, que é o responsable de obras da Diputación, falando das posibles actuacións, mandouse un escrito que as posibles actuacións xa se había revisado, incluso nunha das visitas desde período, pois fai 4 meses máis ou menos acompañoume o jefe da policía local, onde se elevou un estudio de as incidencias todas que había habido en este accidente, que por certo, dixe usted, si por desgracia non hai, que igual hai desgracias, por desgracia só si algunha morte, si que realmente só unha desgracia. Non, usted dice, pois si, que só os poder haber, non, por desgracia xa son. Entón, deuse precisamente ese dossier, ese mismo día fomos a Dirección Xeral de Tráfico a presentar tamén as copias como eso.
traballamos, pasa un pouco como o colegio, estamos nos movendo buscando todas as posibles salidas para que realmente este cruce, pois de unha forma, a ver se conseguimos que se faga unha actuación, que xa houve unha serie delas que non chegaron a ser consecuentes, pero esa vez que de alguna forma se fai agora unha actuación onde realmente se reduzcan ese número de accidentes. Efectivamente, estuvo aquí o alcalde de Dumbría, fai pouco puxos en contacto con nós o jefe o encargado da carretera, que están xa con ese tema na Diputación. Entonces, instamos a Diputación, que precisamente aí sí que lle vou ofrecer mi inciso. Usted o acaba de decir antes, se fóramos meus Ibarías, atraía a solución. Espero que son os seus, e a mí parece que me están retardando, a ver se realmente vai usted a Diputación e díjale, agora vaya, sabe o María aquí 3 veces por o mismo tema, 20 horas vamos comigo, e a ver se xa os traen. Pero claro, xa me chama un minuto que encargado da carretera que xa están con o tema. Entonces, ahora sí que xa o traería usted, pero non porque empezara usted. Quero recordar, usted durante o ano que estuvo de gobierno, porque non foi usted durante o seu ano de gobierno da Diputación, trouxo aquí xa o presidente da Diputación e que fixeran ese tramo de carretera. O sea, que ahora que está usted na oposición, di que os outros o fagan, pero cando está usted no gobierno non o fixo. Moitas gracias, señor presidente. Eu non sei se vai a votar a favor nin se vai a votar en contra. Señora Mejeras, perdón, pero señora Mejeras, eu creo que ten dereito a tener unha intervención. Eu creo que estes temas son os nosotros. Pasos non. Muchas veces, por moito ruido que se faga, hai que facer pasinho e pasinho e ser hasta non. Eu creo que sí, o capataz das ingenieras que levan a cartera, esta 2.900 que é un, non? 2.900. Creo que 1.900. Son conocedores da problemática. Pues, profesionalmente, non é a primeira vez que vou atender accidentes de tráfico, varios casos bastante graves. E os pasos están dados. Eu espero, o mesmo que lle dixo a alcaldesa, pues, pode decir aos seus compañeros que procuren decir que sean rápido non, que sean puros, non, e que fagan as actuacións pertinentes para que podan evitar, de la maneira que sea posible, accidentes de tráfico con consecuencias evitables nese cruce. Eu non me bato en directo a ello. ¿Quieres que tenga un segundo turno de réplica o Creo que usar o seu segundo turno e depois non me corresponde a mí, non vai usar un segundo turno alterando o orden normal. Es que vamos a ver, yo creo que ahí está se perdiendo. Si usted presenta moción, usted presenta, usted xa tuvo o seu primeiro turno, era usted un segundo turno, usted primeiro era o noso. Pero vamos a ver, funciona da seguinte maneira, vai do grupo mayoritario aos siguientes. Ou vai do grupo de goberno ao usted salta o seu turno, usted salta o seu turno e despois fala por último, non é así. Ten que presentar as intervencións, fechar sempre o que... Fago uso da outra vez da miña intervención, porque precisamente me olvidei na primeira. Usted intente manipular a información, como dixo San nunha nota que o Ayuntamiento de Santa Coma non facía nada, a pesar de que se había transferido a carretera ao Concello de Santa Coma. Usted o acaba de decir, a carretera que se transferiu a Concello de Santa Coma, que é competencia nosa municipal, que é competencia municipal de Alfonso Molina, e que eu sepa as actuacións que hai que facer para realmente disminuir as incidencias de accidentes é na carretera de Diputación. Entonces, olvídese de andar mentindo que se o Concello ten que ejecutar algo que non ten que ejecutar nada. Home, sí, non quita que se pode facer alguna actuación na Alfonso Molina, pero realmente a quen aí está é o peligro que está na carretera da Diputación, porque, por desgracia, a pobre xente que vai por Alfonso Molina sin contar que lle vengan xente a aparecer interferindo en o seu paso, son os que provocan os accidentes. Entón, eu creo que aquí o resumen é que realmente a quen hai que estar a Diputación e dice, ao mesmo tempo a Corporación de Santa Comba, pero creo que o Gobierno de Santa Comba na de 3904 non ten unha competencia. Moitas gracias. Moi ben. Pois, digo que... Señor Mejeras, se non quere ter o seu... Non corresponde a mí e despois o señor Ameigente. Sei que usted espera todos como lle dá gana e que son eu. É a moción... Non, a ver, oiga, ve su ropa. O que presenta a moción é o que ten a última palabra porque se someta a votación despois de que o cerro o turno. Parece que non está moi convencida de que se vai facer porque me está
instando a que vaya a Diputación e faga a xestión sen cantar a fallo e además con resultados positivos. Están en camiño. No, aí están en camiño. Pois, sabe que están en camiño. Vostede podría decir logo cal é a solución que está aquí concordou ca Diputación. E claro, se está en camiño é que ten unha solución. E usted debía de chegar aquí e decir, mire, aquí vamos a facer esta actuación porque isto é o que quedamos de acuerdo en facer. Pero non. Verá, non vai a decir eso porque non pode decir eso. Porque vostede xoga outra cousa. Xoga a impor a decisión á Diputación de facer o que a vostede lle convén na carretera. E de darlle a opción técnica que vostede quiso na carretera, porque vostede dixo que fora ali co cabo da Policía Local a propoñer as opcións, a opción que vostede quería. E alto seguido vai dicindo por aí aos veciños que están en contra que xa é a opción que lle impón a Diputación. Que lle ven dada da Diputación e que non quere saber nada, que vostede se lava as mans como a Poncio Pilato. Xa, ai Dios mío, sí. Pero, mire, durante o mandato socialista deu 1.520.578 euros para as carreteras á zona de Santa Coma. E durante a do PP 209.000 euros. Entende? Ese é diferente. Eu xa lle estou dicindo que eu non teño ningún problema en garantizar unha solución aí. E se for alcalde, muitísimo menos. Entende? Ese é diferente. Eu, pois, meus vou quitar estes tipos de cousas. E non engaña a ciudadanía dicíndolle non, que xa está en camiño, que xa se vai a facer e que tal e que pasou. E por outro lado que diga, non, pois vaya usted, señor Lucha, e faga. Non se preocupe, eu farei a gestión para que se faga. Vale? Pero vostede teña a valentía de decirle a xente cal foi a decisión que adoptou vostede para solucionar ese cruce. Porque se está a gestión xa feita, dígalle, non faga como fixo aquí co parque do entorno do Santiso, que non nos dixo onde iba a pôr. Non vai a ser que levantaran apoias. Vale? Iso sendo miembros da corporación. Vostede, se falou algo deste tema, tendrá que decir, pois chegamos a este acuerdo e isto é o que vamos a facer. Vale? E ese é o acuerdo. E, por lo tanto, se dirían a mí, mire, señor Lucha, me parece moi ben, estamos todos de acuerdo, e isto non quita, votamos a favor da moción, pero isto é o que vamos a facer. Non obstante, non é o que dixo. Non xoga dúas bandas. Xa clara cos veciños e dígalle que é o que quere facer. Regulación del tráfico, pasos elevados. Que é o que vai facer? Algo lle vai a facer, pero verás, é secreto. E depois damos a culpa á Diputación. Eso é o que lle chaman facer política. Sabe o que é facer política? Iso que vai vostede, engañar a todo o mundo dicindo que unha cousa e outra cousa. O que queira non, en vez da realidade de ser clara. Nada máis que decir. Señor Lucha, será consciente de que nadie, ninguén, usted, María, somos quen, es decir, non somos quen do Servicio de Protección. O Servicio de Protección cabe a solución técnica, por iso que pedimos é que adopten as medidas pertinentes para evitar accidentes fatídicos e que poñan en peligro a vida das persoas nese cruce. Punto. Eu creo que é o que temos que decir. Ese é o que está redactado. Vamos, estamos de acordo no Señor fondo. Lucha, señor Lucha, está o señor Ameijeras no seu turno de palabra. Señor Lucha, está o señor Ameijeras no seu turno de palabra. Señor Lucha, non me poño brava, poñome como me tiño que poñer só faltaría que me viñera usted a discutir eso. Porque de guasa, creo que sacamos abundo deste tema. Eu creo que non temos moi máis nada que decir. Estamos de acordo todos os concejados desta corporación, por tanto, non temos que decir. Señores, votamos a favor que se faga. Que están dados pasos, bueno, pero non somos quen. Eu, por lo menos, non son quen. Cales son as medidas técnicas para votar para que eso sea, que teña lógica e base. Que fagan os técnicos, os ingenieros, daces, e os entendentes. Digo eu, non sei que o poden facer. O que sí pedimos, que todo de acordo con usted, están encaminados, hai tempo, que hai o día 7 por la mañana estuve aquí, no, por la mañana, a la última hora de la mañana, viernes. Estuve aquí, o presidente da Comisión de Obras, ¿no? Que é o señor que quer. Bueno,
Está, supoño que se está respetando. Independentemente do color político, seamos SOA, que seamos Terra, que seamos PP, como nos importa, é darle unha solución a ese problema que temos nese cruce fundamental. Nada máis. Por tanto, non cabe discusión ningún. Levantar a man, votar a favor e tramitar. Punto. Nada máis. Antes de proceder á votación, xa que estamos interesados en saber as opcións que nos propuso a Diputación, imagino que será de interés general. Na primeira reunión que habíamos tido co presidente, pois, foi unha solicitud onde eles presentaran algún opción. Como eles, como a Diputación, nos presentou ninguna opción, cando fomos a falar sacos técnicos co jefe de policía, abrimos tamén con eles a nos presentar unha posibilidade de poner pasos elevados, cando, sin embargo, as técnicas da Diputación consideraban que, aparte disso, tamén era importante facer un anchamiento das aceras na parte final, onde está pois unha zona de, bueno, unha especie de guardería que hai para precisamente facer un cuello de embudo. Había varias opcións que consideraban que eran as propias, entón nos dixemos que eles como técnicos, como técnicas, que eran as mulleres as técnicas, que si foran cuello de botella xusto no cruce, pasos elevados, que eran eles os que terían que dar a decisión. Non lle vou impoñer as miñas decisións. E máis, ahora mismo ustedes mismos nas súas propuestas, a que nós critiquen que teníamos que ter unha proposta, tamén podíamos ter unha proposta por si acaso nós non teníamos ninguna. Pero bueno, como aquí se trata de ver, a ver, estamos en pre-campaña, aquí lo único que interesa es dejar a nosotros mal y quedarlo bien, está visto que eso. Efectivamente, cando veo vou contar todo o tema, cando veo o alcalde de Dumbría, el sí que se traía encima da mesa a proposta de 3 pasos elevados, pero feitos sin aglomerado destes grandes, nada, non estas estructuras que se poden atornillar por local. Decía de facer pasos elevados aglomerados en unha lei en 3 puntos que consideraba que yo iba a transmitir cando nos consideramos que eso realmente é eso. He falado outro día precisamente tamén co encargado de carretera con Nito, que nos decía incluso que se falaban ali por parte dos técnicos dunha señal luminosa. Aí está, unha señal luminosa. Entonces, esas son todas as posibilidades que se barajaron, as iniciativas que ni yo se las impuse, que aquí non se trata de impoñer, aquí trátase de ir a resolver os problemas sin sacarse favoritismos ni para intentar facer desprestigiar a nadie. E benvido sea toda a xente que desde este grupo de gobierno dos veciños nos apoyamos para traballar todos en conjunto para poder hacer o noso pueblo. Sin máis, procedemos a votación desta moción en donde o objeto traída por o Grupo Socialista. A que máis que decir ainda, non? Eu creo que está suficiente debatida. Vamos a proceder a la votación. Bueno, pois ahora mismo... votación. E a secretaria me está recomendando votación. Procedemos a votación. Votos a favor. No da lugar a abstenciones ni nada. Señores, en la presentación da terceira moción, digo que temos que votar previamente a urgencia da misma e motivo. É unha moción sobre o tema dos estragos dos sacaríns. Todo o mundo que sabe que no mundo rural sobre o país dos estragos, e é un animal que se non está controlado, se non está censado, é un problema. Todas as cousas, se son un exceso, se acaban convertindo nun problema. Entonces, a moción, vou ler a parte só dos acordos, o que di é, na máxima brevedade, facer un censo da población de Sabarín, un plano comarcal dos sabaríns que hai. É dicir, vamos a catalogar cual é a magnitud do problema. O segundo punto de redactar e pôr en marcha de xeito inmediato un plan de xestión do Sabarín. É dicir, unha vez que temos o censo é cando podemos actuar naqueles sitios que sea conflictivo ou que rebasen os parámetros dos expertos da población e os expertos cinegentes digan. Para estatizar a súa población e establecer os límites por parte da agricultura, gandería, na circulación viaria, porque tamén teñen problemas na circulación viaria, e en general o tema do equilibrio medioambiental, porque calquera especie, desgraciadamente, a incidencia humana pode alterar o equilibrio e a biodiversidade.
contra elementos favorables e desarrollese incontroladamente. Este é o caso do xabarín. O xabarín, se na naturaleza non actuara, non lle puséramos que comer, non lle puséramos tan fácil, non sería un problema. A propia naturaleza nos crea e a propia naturaleza os regula. O terceiro punto di reformar a lei de caza é un xeito que regule a colaboración entre os cazadores para todo este tema energético e tamén implicar os sectores societarios no tema do control do suelo. E a cuarta, e máis importante, é pôr en marcha un fondo de corresponsabilidade para facer pago dos danos. Isto é o que realmente interesa á población. Xa que existen unha fauna que causa danos, alguén se ten que facer responsable. É unha responsabilidade colectiva, unha responsabilidade solitaria da administración que recibe os danos. Xa que nós pomos o que é o medio natural e pomos os recursos naturales a disposición de todas aquelas persoas que queren disfrutar, por lógico é que non padezamos todos os inconvenientes que ten isto. Entón, é unha cuestión da administración cubrir os desconfitos colectivos. Creo que son 4 medidas bastante equilibradas. Número 1, un censo. Número 2, un plan de control da poboación, implicar, neste caso, o control da poboación e a colaboración dos sectores e dos cazadores para facer as batidas cando sea preciso e pôr en marcha o importante fondo de compensación para as perdas. Sabedes que este ano temos especial incidencia no tema do río. Non sei se o sabedes, pero na nosa comarca tuvo moitísima incidencia. Nada máis, creo que é unha moción bastante escéptica por outro lado. Como tal moción de partido que presenta usted aquí, o Partido Socialista... Os partidos son todos. Eu presento polo partido, non os presento como independiente. Perdón, vamos a votar de urgencia, de razón. Para que se nos antes de votar de urgencia. Vamos a proceder a votar de urgencia, considerando que la única forma de poder incluir a señora Convendía. ¿Votos a favor? Como estaba dicindo, e como reitero no que digo, dado que é unha moción genérica do Partido Socialista, non en concreto, non é unha integrante do Concello de Santa Comba que tendría o Grupo Socialista do Concello de Santa Comba, que senón é unha moción que trae de modo genérico o Grupo Socialista que a nivel autonómico, o meu sentido vai ser en contra, porque precisamente trátase de levar a cabo unhas medidas que se están ejecutando. O que pasa é que coincide que ahora mismo quen está ejecutando estas medidas pois son o partido que está gobernando ahora mismo, o Partido Popular, que considera que son suficientes e considera o noso partido que está no goberno que unha revisión do que se está feito, se está reversado, que se sacou a ejecución perfectamente considerado que estaban adecuadas, pois consideramos que non ten lugar, simplemente é unha redundancia. Por iso o noso motivo o voto vai ser en contra. Respecto, en primeiro lugar, o que di usted a realizar ca máxima brevedade o consenso da población do Xabarín, home, xa no 2014 fin a Universidade de Vigo un estudio onde se estima a distribución das especies inferidas a partir de datos de capturas, de accidentes e de danos de cultiva, o dato que se emprega principalmente como objetivo e indicativo para estimar a súa tendencia poblacional, un número de exemplares capturados. Entonces, para que vamos a instar algo que xa desde 2014 se está facendo. O segundo punto que é de redactar é poñer en marcha de xeito inmediato un plan de xestión do Xabarín para estabilizar a súa población e evitar os seus danos á agricultura e a gandadería. Este goberno, o goberno popular, é perfectamente consciente dese problema. Tense posto xa en marcha un paquete de medidas precisamente desde a Consellería de Medio Ambiente para levar isto a cabo. Anualmente, publicase unha normativa que regula precisamente as épocas hábiles de caza, as medidas de control por danos e as régimes especiales por especies durante a temporada. Asimismo, acórdase un incremento, por exemplo, o que se fixo, o fui acordar un incremento do número de batidas eficaces que, por exemplo, pois, a diferencia que temos no ano 2007 de 7.452 ejemplares capturados, aumentar o número de batidas, no ano 2017-18 conseguironse capturar 16.000, o doble, cando os 7.000 habían seguido na captura dos 7.000 2007-2008. Asimismo, ao inicio da caza, da temporada de caza, as reunións en donde se definan as zonas de conflito e se establecen os protocolos de actuación para reducir os danos agrícolas producidos por os xabaríns de xeito así como tamén as medidas preventivas.
Por isto, co fin de hacer fronte a todos estes danos, desde a Consellería de Medio Rural fixose un grupo de traballo multidisciplinar xunto co Ministerio de Fomentos, a Axencia Agraria de Infraestructura, de Infraestructura de Tráfico, de Civil, todo ele para facer un plan de xestión para mellorar, por un lado, a xestión e propiamente da especie, para poder controlar esa posible superpoblación. Asimismo, pusose en marcha tamén no 2016 unha liña xa de axudas específicas de carácter compensatoria para paliar os danos producidos. Por outra parte, tamén se están a estudiar os danos ocasionados por accidente de tráfico, como conseguir incluso mellorar a información. O terceiro punto no que fai usted referencia a reformar a lei de caza de Galicia, de xeito que se regula a colaboración de cazadores e produtores agrarios para proteger os cultivos orgánicos e cooperación de plan de prevención. Simplemente que, como xa se mencionou, desde a Dirección Xeral de Patrimonio Natural, todos os anos, ao inicio da temporada de caza, a través dos seus servicios provinciales, van actuando de unha forma coordinada e directa co sector agrogandeiro e os cazadores, celebrando reunións onde se definen as zonas de conflito e se acorda establecer o protocolo de actuación. Quero dicir que son medidas que se están tomando en o que se refiere ao cuarto punto de poñer en marcha o fondo de compensación, pois actualmente estes traballos xa se está traballando neste desenvolvemento regulado desta lei de caza, e estamos así mismo convencidos que este fondo vai resultar un importante instrumento para axudar. O resumen da nosa postura desta moción é que realmente é traer aquí a resolver algo que se está resolto, que consideramos que as medidas que está tomando o noso goberno son suficientes para realmente facer un control da población crecente do xabarín. Vamos a ver, yo creo que supoño que si se está trabajando un plan autonómico para poder controlar a fauna salvaje en este caso, os xabaricos, habrá que esperar para que darle un... Evidentemente, creo que está aquí Santos de Seguros, me parece que non está, creo que hai unha pestañilla, unha cobertura de fauna salvaje para ter un seguro dos costes. Sí ou non? Ese é o que habría que comentar, que é xente que non haxe accidentes, que a población de xabarís tea controlada, que se fagan as partidas pertinentes. Pero tamén a xente que, é dicir, cando tens un accidente de coche, que esa pestaña que pouco máis che costa, me parece, non costa os carros, se fai cobertura ante os danos de fauna salvaxe. Creo que é eso. Animales cinegéticos. Pero xabalita. Sí, o xabarín, o raposo... Por lo tanto, eu creo que a mí me ten que comentar esa cando se fai a postura sobre o automóvil, hacer ese hincapié, que as compañías se encarguen de facer. Eso pasa como é unha cousa que fai bastante daño a nivel económico, e é unha pequena, por lo tanto, é un edificio, nada máis. O resto, se o plan está en desarrollo, hai que dar o mar, está facendo batidas? Sí, se está facendo batidas. Os agravios económicos que están facendo nas nosas parcelas de millo, na zona de Negreira, na zona de Santa Coma, na zona de Mazaritos, é máis que evidente. Tamén habría que controlar, lógicamente, a población do lobo. Entón, supoño que se estará traballando todo por aí para poder darle cobertura á población. Por tanto, non teño moito máis que decir que é o que dixo a alcaldesa. Cando usted diga. Yo estoy que tenemos un montón de detalles. Sí. Hay que me quiere tomar nota, que me quiere tomar nota. No, eu estaba esperando. Pero, mire, eu parece que non entendo ben o que o señor Ramírez Figueiras dixo, porque parece que está de acordo, pero fai unha enmienda a totalidade. Parece que estaba de acordo. Vostede está de acordo da moción ou está en desacordo? Que eu non me quedo claro. Está a favor ou está en contra? Señor, No, estou preguntando. Non, non, é que vostede non dixo se está a favor ou está en contra, porque eu empezou a falar e dixo, pois está de acordo. É o que diz usted, No, claro. A ver, é lógico que usted non poda entender o que eu lle digo. É lógico que usted
vostede non pode entender o que eu digo. Está noutra longitud de onda. Eu que lle estou dicindo é que parece que estaba a favor, pero despois parece que non. Porque fai unha enmienda a totalidade, en principio empezou que sí, que todo moi ben e non sei que. Bueno, vale, perfecto. E di que hai unha pestañinha aos condutores e que os condutores clican nesas pestañiñas e se aseguran. Bueno, para. Acto seguido terá que haber outra cosa agricultores, clican nesa pestañinha e se aseguran. Verdad? É dicir, un seguro que sea privado e que cada un se costee o seu. É dicir, que o daño é público e é dun animal cinegético e resulta que a solución é que cada un, a título particular, non me parece moi ben, que cada un a título particular suscriba as pólizas que queira. Pero a moción non é o que está dicindo, sino que se crea un fondo de compensación en que as pérdidas sean mutualizadas, que sean do Estado. Vostede, cando lle puña, por desgracia, unha bombaeta, estaba igual que tuveron a pestañinha por si esta demanda. El Estado se facía cargo de todos eses gastos, das pensións, de todos os gastos médicos e de todo. Iso é o que se chama vivir en sociedade. Mutualizamos as pérdidas. Entende como funciona? Como Estado funcionamos así. Se as coberturas van ser todas privadas, se o negocio vai ser todo privado, non necesitamos seguro ou non necesitamos Estado. Só facemos. O sea, que a solución pasa porque cada un se asegura o seu. Non, é que estamos todos de acordo, si, pero cada un que paga o seu. Non, hombre, non. Estamos tendo xusto o contrario. Despois están todos de acordo, pero resulta que el censo xa está feito, sabes? No 2014 sacaron unha fotografía, colleron a todos os animales que había ali, e xa está, non ni se creceron, ni se multiplicaron, ni fixeron nada máis. Estamos no 2014, fixeron un censo na Universidade de Vigo no 2014. Hombre, verás, no 2014 todavía éramos 10.000 e pico habitantes, e agora somos menos, 9.000 e menos. Vale? Pásanos como a baña. A baña nun momento dado foi 8.000. E hoxe son 3.000. Ese é o futuro que vostede di que temos aquí con o PP. Ese é o futuro que eu lle pronostica Santa Comba co Partido Popular. Por eso a mí me molesta. Pero a mí me molesta que non ten futuro por a súa culpa. Por súa grandísima culpa. Ese é o que me molesta. E por eso estou aquí sentado. Se non estaba na miña casa. Entende? E depois cando a xente fala de son todos igual de culpables. Como? Son igual de culpables eu que os vostedes que están defendendo todo o contrario do que defendemos nós. Igual de culpables. Eu estou na oposición. Eu non son partícipe das cousas que fan vostedes no goberno. Para nada. Nin siquiera me voto a favor na maioría dos casos. E cando son de interés aquí me ten, Non apoiei eu, según vostede decía, esa moción da carretera ou do que fora. Cando son de interés por noso pueblo estamos de acordo e as apoiamos. O que non me vou apoiar, a un estado de acordo, é cando fai as cousas como lle dá a vostede gana, porque ilegalidades ninguna, por lo menos hasta onde nos conozcamos. A un estado de acordo, e repito, que o tema da radio, non lle podo votar a favor deso, porque non é procedimento. Pois fíjese, é unha moción que non ten moito máis que esta. E aún así, vostedes non van a votar a favor. Despois veñen aquí e dicen que é unha moción de urgencia e traen un argumentario de partido e os culpa aquí como se soubera do que falta. O que fai falta é sentido común. Ou é que acaso vamos a negar a evidencia e non creer no que estamos vendo? Hai ou non hai un problema? Se paga ou non se paga? Non se lle está pagando a xente. E se se lle paga é mal. E tal. Entonces, o problema existe e subsiste, por moito que me diga vostede que está solucionado. E, además, é un contrasentido, unha contradición nos términos, dicindo, se está arreglado non teño ningún problema. E voto a favor porque estamos todos na mesma sintonía e creemos que iso é o que se debe de facer. Aún, non obstante, van a votar en contra porque só diso. Como xa está todo arreglado, xa non hai problema, votamos en contra. Fíjese que contradición. Porque o máis fácil é, como xa está todo arreglado, votamos a favor porque se están pedindo algo que xa estamos facendo de modo propio. E dicir, só temos arreglado. Por que non lle vamos a votar a favor? Mire, non lle quero que voten a favor. Conserven os votos. E depois vayan e digan a xente, sí, nós temos todo arreglado. E non se preocupe, como ellos se le pagan. Vale?
Por curso que vai salir do pleno, de que está todo arreglado, que se lhe paga un mínimo así. Moitas gracias, hombre. Bueno, como teño un pouco máis de votos que te poden dar. É que non sei. Eu máis que nada, non sei se usted escute o que di, pero me gustaría que retirara eso, porque eu creo que a miña educación, meus pais dixeron que non se escutía cando se falaba. Entonces, vexo que aquí o único que se intenta é desprestigiar os outros. Se lle digo, me parece unha redundancia vir aquí a facer algo que se está feito, que consideramos que está ben feito. E quero dicir que usted di que apoia todas as cousas que considera que son meus para Santa Coma. Pois quero recordar que no último pleno que tuvemos, en donde traíamos para Santa Coma a creación de unha unidade temprana, esta necesidade para rapaces de 0 a 6 que teñen esa necesidade, ese servicio, que vamos a considerar que é moi importante, que estamos creando, que vai poñerse ao funcionamento estes días, ustedes votaron en contra. Quer dizer que non se preocupan dos rapaces de 0 a 6 anos deste ayuntamiento que teñen necesidades especiales e, gracias a este servicio que se vai a dar, vai ser dar cobertura que se arroga sin que os pais teñan un esforzo para levar os seus fillos a Santiago, dando aquí o mismo servicio. Moitas gracias. Señor Quero recordar, en primeiro lugar, que eu vou facer un inciso por alusións. Primeiro, non estamos falando da atención temperada de 0 a 6 anos. E vou dicir outra cousa. Non é unha competencia municipal, non o sabe. Vostede cree que ten competencia universal e pode facer o que queira. Mañá pode pôr un dentista municipal. Chamamos aquí e pomos un dentista municipal. E sobre todo porque nos mentiu. Porque nos dixo que iba a ser a coste cero e ao final non pagamos co diñeiro de todos. Sabe o que é unha competencia impropia? Esta non é unha competencia do Concello. Vostede ten que dar os servicios que lle demanda, o que lle obriga a lei de bases de régimen local. Ni uno máis, ni uno menos. E vostede dá de menos nos que ten que dar con carácter obligatorio, e despois dedícase a facer favorcitos. Sabe que consiste a política para vostedes? En facer coincidir su interés personal, el suyo personal, con el interés colectivo. Y olvidarnos a todos, pegarnos a todos, este es un interés colectivo. Su interés personal en colectivo. Y eso es lo que nos hacen creer aquí a todos. No está usted en contra, no estoy en contra, no estoy en contra. Pero sí es así. Sí, no, ya. Hay que ser ruin da bomba para coller y disfrazar el interés personal en el colectivo. Xa, cando vostede faga as cousas como ten que facer na norma. Señora Reitera, estamos parada, por favor. Porque me perdió un moderar por si no quiso estar de derecho. A minha palabras son as siguientes. Señor Luz, perdón. Sí, millor. Foron as siguientes. Si está elaborando un plan de control da producción cinegénica e da fauna salvaxe no poder, bueno, non sei, ti sabrás, porque entendes de filología, entendes de inglés, entendes de letras, entendes de números, entendes de administración. Pero nosotros non entendemos. Pero é así, a realidade é así. Pero bueno, estamos aquí tamén para defender os intereses, poder falar, expresarse libremente dentro dunha democracia. Dentro dunha democracia. Podemos falar. Entonces decíanse que si están elaborando un plan de control da fauna salvaxe, creo que foi o que dixen antes. Habrá de quedar a ver que ese plan salga a luz. Habrá de quedar unha oportunidade. Díxenlle que son conocedores. Usted andará por aí, eu tamén ando por eu estou cambiando por as leyes. Entende? Tamén ando. E tamén vexo as desgracias e os agravios que fan os jabalís nas nosas plantacións de millo. Tamén non sei. Tamén non sei que os porcos paren moito. Paren moito, a población é bastante abundante. E que eu sempre sobre tamén un porco salvaxe. Entonces, despois tamén sei que os montes, temos un problema que os montes están como están, os ribeirales están como están, e tamén un tema. Este é un problema de un plan general, de un plan de varias consellerías, que é de ambiente, de agricultura, de administración, presidencia, non é así tan fácil. Entón, se están elaborando un plan de control, está ben, non teño moito máis nada que dicir. E dicen a inciso
personal para que a población tamén estén informados. É unha portadinha, letra pequena, porque os abogados que estamos acostumbrados a non falar de letras pequenas. Isto tamén é verdade. Que incluye os accidentes que a fauna humana. Animais inexactos. Animales inexactos. Cuidado. Entón, simplemente para a información, para a población general. Hai moita xente que non ten esa tratado. Que a letra pequena é a letra pequena. E ese normalmente sabes que fan os abogados. Moitas gracias, señor Meixía. Vamos a proceder, por tanto, a votación da moción presentada por el Partido Socialista respecto ao contrario dos controles horarios. Votos a favor? Votos en contra. Antes de continuar, antes de continuar ca segunda parte donde sería dar conta dos decretos da alcaldía, quero facer simplemente un inciso ao respecto que dixo usted sobre a atención temperada, donde consideramos que sí que é necesario para o noso concello, donde si son de capacidade supramunicipal ou non. Quero simplemente referirme a orden en donde publicado do 13 de abril, en donde di que o apoio psicosocial e familiar vinculado a atención temperada e asimismo no anexo 4 considérase a atención psicosocial e familiar ligada a atención como prioritaria na formulación dos programas dos servicios sociales comunitarios municipales. O sea que, como se dice usted, metiendo, manipulando a información que por certo é unha subvención que, por certo, en principio, o Concello hombre, no, de dereito non, por ir a reformar. O millor, se me queixei en Madrid, pero o texto está aí. Lo matizo. Te doy la palabra a mi concello. Segundo disposto no artigo 18 da Lei 13/2008, do 3 de decembro, e ele acaba de decir que as leis mandan máis con decretos. Pois aí lo tienes, actualizado. Claro, a lei base de régimen. A lei 13/2008. Entiende que da vez, señor Chacefino, a tenemos competencia. la carrera que la de grande. Procedemos, por lo tanto, a dar conta dos decretos da alcaldía. Vamos a proceder a dar conta dos decretos da alcaldía do 920/2018 do 28/18 do 18 de xullo deste ano hasta o 1184 do 13 de setembro. E que as actas da Xunta de Goberno locales ordinarias o número 15 do 10 de agosto e o número 16 do 24 de agosto. Teñemos o tempo. Sí, moitas gracias. Ben, o decreto se lle dixen no pleno anterior, no pleno ordinario anterior. Se lle dixen, a razón de 3 ou 4 páginas cada uno. Hai que ter un libro de 1000 páginas, dentro do martes hasta o viernes, sabe? A parte de emocións e outras cosas. Bueno, entón, a ver se quixera a favor de irnos pasando, así como nos está pasando a Xunta de Goberno Local, exacto, pero non de Goberno Local, pásenos os decretos de maneira periódica para que non nos vamos vendo e non teñamos que revisar o dormir para poder fazer información acerca dos decretos, vale? A non ser que sean altos impuestos de Estado, que vostede non queira que ninguén os conecte. Ben, pois mire, paso rapidamente a relatarnos cuántos de esos 300 que tivemos que ver para vivo. Mire, no decreto 932 do 19 de 7 contratábamos a 10 peóns do plan P de Planificación. Bueno, me dado que se alguna observación por aí, hai que vigilarlos tamén. Vale, os peóns hai que vigilarlos tamén. Para se están facendo algo ou que están facendo. O 933, que é do mismo día, contrataron vostedes tamén 2 peóns para a Brigada de Obras. Había 17 candidatos e contrataron 2. Un home e unha muller para a Brigada de Obras. Pois ben, vir a ser a igualdade de xénero.
Está ben, pero que sea porque sin máis. Nada máis que isso. Para o certamen cabalán transferiron vostedes un crédito de 3.640 euros. Esa é unha nova 35. No 941 do 20 do 7 adxudicaron un contrato firmado a empresa Elefante Elegante, que un tal Arroyo Casal, unha actuación de Arroyo Casal, por 12.700 euros para que se celebrou, creo que foi o 28 do 7, bueno, teño que decirle que as críticas que eu escritei non foron moi boas para 12.000 euros, sabe? Pero bueno, será cuestión de gustos. O Concello aquí pagou 40%, son 5.000 euros, e a Diputación, porque isto é do programa cultural de Diputación, 7.600, un 60%. Serán ustedes crédito de dinero, dispoñer de dinero por 35.000 euros precisamente para esta pista polideportiva. Este é o decreto 951 do 23 do 7. Será un crédito por 35.000 euros para esta pista multideportiva, que ustedes non nos decían onde iban a ubicar. Ahora parece que xa o compañero se enterou que vai a ser logo, como sea dentro do recinto do Pazo. No Arroyo Casal hai 1.000 euros de derecho. Sí, eso tamén, sí, aí 1.600 euros de dereito de algar, sí, efectivamente. Ademais dos 12.700, hai 1.600 de algar, efectivamente, que tamén pagou. Pero digo, como a pista este multideporte, como sea dentro do recinto do Pazo, claro que non é patrimonio ou non sei, eu que isto é unha cuestión de patrimonio, tamén, sí. Pero, en fin, é que é un acto celeste. En vez de ustedes estar publicitando que van a facer unha pista multideporte en Santa Comba, están agochando, polo menos a vista da exposición, que nos preguntan, eu preguntei directamente no pleno anterior, preguntei onde iban a ubicar, se non era un acto secreto. Pois non, ustedes miran por outro lado. Ben, pois xa nos contará. A ver, se vai a ser aí, pois mire, para algo que temos que enseñar en Santa Comba, vamos a poner ali unha pista de skateboard ou que sea. Non sei o que vai a ser, porque tampouco sei exactamente o que van a facer con 35.000 euros. O 953, o decreto 953 do 23 do 7, tiveron unha baixa do comedor sobre rodas. Un veciño da parroquia de Freixeiro, entonces da baixa do comedor sobre rodas. No último pleno dixome a vostede, señora Estel, que tiña 4 usuarios para o comedor sobre rodas. Logo quedan 3, ou non? Ou é un decreto máis? Ben, pois hai que ver que pasa. Si é porque non hai necesidade, pois moi ben, hai que aplaudir. Pero se non, tamén había que preguntarse que lle pasa a ese servicio, si é que a xente se do baixa. Recorden que se lle deron de baixa 3, é o servicio que estou en decembro de 2017, non chegamos a un ano que non queremos nada, todos que, en fin, a ver que pasa. Se é que non vai falta ninguén, pois perfecto, mire, pero dudo que eso sea outra cuestión. O 973 de 31 de xuño son as nóminas de personal do mes de julio, 164.730. Isto é máis a título informativo para a xente. Tamén pagaron ustedes unhas horas extras a intervención por 310 euros. Con policía local fui a non sei, horas extras por ir a Padrón, 650 euros. Hai un convenio con Padrón. Non, supoño que ten as horas, non sei, pero bueno, que compensación temos nós de Padrón para enviar a policía local, non sei, acabo de ver se non lo podo explicar. Entendo que se é un convenio, pues será para unha razón, que ustedes nos podan explicar. Gastos de tribunais por selección personal, 5.770 euros. Con relacionar o personal, pues costanos ¿Cómo? Este era o 973. 973. 972, é o meu 972, sí. No, Sí, non, é o 972. non pone un nome. Sí, La conferencia de crédito para la protección municipal sobre la
273, teño máis de 50, teño máis de 50, teño máis de 50. O que, se eu teño máis, non teño máis, eu contei 973, eu teño 973. É fácil. Bueno, se é 72, 73, non é o que acabo de decir. O 975 de 31 de julio, suyo tamén, aprobaron ustedes unha relación 73, bueno, non tengo nada que presentar. Aprobaron ustedes unha relación de facturas a número 43 por importe de 20.901 euros. Son, bueno, aquí hai unha serie de gastos que son, supoño que algúns casos incluso de subvención, pero bueno, temas de deterioro cognitivo, vehículos costa 1.500, recollida de casos 203 euros, vehículos costa, viaxe cultural Santa Tecla, Porto de Vigo, 1.485 euros, viaxe cultural. Isto é mulleres rurales. José Autos García, viaxe cultural tamén, mulleres rurales, Museo Sagraderos, Mondoñedo, 990 euros. Pero bueno, 990 da igual. A cuestión é, nos nosos tempos, eu solicitei para ir a unha manifestación en apoio do problema do leite a Santiago por 160 euros. O interventor decime, non podes hacer así. Non podes decir que es para eso. Entonces, a ver, dígame como hai que facer, que eu quero apoñar un autobús para acompañar a xente a reclamar o tema do leite. 160 euros. O interventor decía, pues no, tiene que ser para, por ejemplo, para personal municipal. Entonces sí que todo lo puedo hacer. Vale, pues a los que eu teño que hacer, que eu podo disponer 160 euros. Vostede dispón, bueno, é unha varita mágica, vostede dispón de 1.485 para un viaxe cultural, mulleres rurales. Bien, estamos dando unha subvención tamén a mulleres rurales. Eu non teño nada con os viaxes, me parece perfecto, además. Ahora, que se salte a legalidade, ou, bueno, que se son máis ou menos necesarias estas cousas, pues, bueno, hai que comparar, non? E outra cousa, na mesma factura teñen tamén marcador tenis de mesa para o recinto feiral, 619,81 euros. Que non parte de nada, un marcador por o tenis de mesa. Eu non sei se é tenis profesional, a verdade non sei se cabe, pero nos nosos tempos íbamos contando. En fin. Tema de su movimento é concienciación, estar a punto limpio. Despois direi como están as facturas do lixo, as de recogida e as de tratamento de residuos. E podo dicir xa que non están máis alto. Eu non sei, todo isto da tropa verde, todo isto que estamos gastando, hai que mirar que cando menos que roben. Perdón, que son un pouco complicado. Hai que mirar que cando menos podan amortizar, esas inversións podan conseguir que se podan amortizar a inversión que están haciendo. Deberíase notar alguna cousa, non sei se a corto plazo, pero a longo plazo ten que se notar na factura, deberíase notar, porque non se tiene que pagar igual, pero que se notar na factura do lixo. Estamos pagando 43.000 euros cada mes por o tratamento da factura do lixo, da basura. Ben, no 997 do 3.8 aprobaron unha relación de factura, neste caso por 25.000 euros. E, bueno, aquí varias cousas, pero chamou a atención aluguer, mini cargador da barredora, 1.120. Bueno, está ben. Pero na outra ocasión, un cuchillo ou algo así, un cepillo, creo que eran 1.500 euros tamén. Non sei se a barredora, esta barredora non sei se non será, en fin, non sei, está dando moito gasto, non sei se os precios son así, controlan ustedes, pero si son 1.120, non 1.500 por un cepillo, pois habrá que ver que pasa. Vai algo moi caro, en fin, a mí chama a atención. Tamén tenemos ustedes material de construcción, tubos, saneamiento de naranja, 315.000 euros. 572, 575,
ninguna licencia para poñer tubos nas entradas das fincas na aplicación da ordenanza esta de protección de camiños e accesos ás fincas. Sigo sin ver ningún solicitude para colocar esos tubos. É que os están xogando todos vostedes ou a xente non está cumplindo con a ordenanza que fixeron vostedes. Pero os dos tubos xa, noutras facturas tamén xa hai tubos naranjitas, de 31 e tubos das coletas. E hoxe, vamos a pensar que teñen vostedes moito de tapar. Con tanto tubo, teñen moito de tapar. No 2006, do 4 de 8, adxudican vostedes un contrato de obra negociado sin publicidade, Plan Xeral de Pavimentación 2015-2018, accesos a Recarei, Camiño Grande Loureiro, Esteve Chopana, por 40.938 euros a empresa Mantigo, que contratou por 39.096. A nova lei de contratos do sector público, pois resulta que reduciu a cantidad destes contratos, o que se chama contrato maior ou contrato menor, que eu estaba confundido no último pleno, que decía que eran 50.000 euros para obras na anterior lei, e resulta que son 40.000 euros. Agora son 40.000 euros, vas imponibles sin IVA, hasta 50.000 euros o contrato menor, e a partir de aí o contrato maior xa hai que contratar de outra maneira, con outro procedimento. Ben, pois vostedes souberon non pasarse do límite e contratar con esta persona que xa estaba aparecendo moito nos contratos das obras do Concello de Santa Rosa. Con esta persona non, con esta empresa. A empresa Mantido que deran ustedes nos picotos, deran en Mourelle, despois de en Mourelle tamén. Despois de respecto a aquela bonita obra de Freixeo, que ainda estamos pendientes de arreglar, aquelo de que lle faltan 500 metros de pavimentación, de aglomerado, pois ainda estamos. Ainda sigue o proceso. Ustedes siguen dicindo que non faltaban, e eu digo que faltaban porque o propio arquitecto que di, que fai ese informe, que di que faltaban 900 metros, firmou unha obra en donde se certificaron eses 900 metros que faltan. Entonces, algo non encaixa. Omite, ou olvidouse de todo, porque estás denunciando a xente. Eso vai seguir, porque non teñen que seguir. Pero ustedes siguen tranquilos. Bueno, pues, despois de hacer todo eso tamén, que deixaron sin 500 metros de asfalto quente, ustedes premian obritas, eso sí, a dedo. Contratos menores a dedo, los que puedo hacer con la gana. Bien. No me esperaba una razón de ser fácil. Ben, aquí no 2016 falaban antes da atención temperal, pues a atención temperal ao final son 2.678 euros que aceptan ustedes de subvención para repartir o 70% Santa Coloma, 30% Freitos, pero claro, ustedes pretendían facerlo de 1 2, 6 señora Estela, xa falamos nos plenos deste asunto e non quero ir ao terreno personal, non ten nada que ver, non ten nada que ver, non ten nada que ver. Entón, porque acaba de mencionar o asunto. Antes fai un pouquinho, cando falaban deste asunto, mencionouse a tempo temperal. Que ten que ver con o personal. Ten que ver con o personal. Porque queremos aquí mezclar política con o personal. Teñen ustedes. Respete, do primeiro rei. Entón, xa ímos sabendo, non? Que xa o que dixo antes, muller. Por eso eu digo, que non me entende, non é igual. Mire, a cuestión é que para o tema de... Este dixo o terreno personal que se Eu non tenho. Simplemente constataron o feito. O feito é que vostedes acaban de aceptar unha subvención de 2.678 euros para o servicio de atención temperal. Pero el terreno personal... Entón, o que quero decir, o que lle estaba dicindo é que vostedes tiñan previsto 10.000 euros de subvención. Non me acabo de explicar. Terreno personal... Pero da igual, ustedes dicen decir o que quero decir. Non, é que usted Non me van a decir, a ver se me decir o que quero decir. dicir. Bueno, pues sí, usted ten luces da voz para saber.
Mire, Eu teño cousas a que saber o que. cuestión que vostedes tiñan previsto facer este Respeto, Miguel. Ustedes se enteraron para que yo no mucho conseguir. Mire, Hay que ser muy pero ¿por qué están así? ¿Por qué están así? Porque son vostedes os que pensan mal. Eu simplemente lle estou dicindo. Que vostedes tiñan previsto un dos seis, tiñan previsto empezar o servicio de atención temprana o 1 dos 6. A mí me explico do terreno personal e porque ademais que como dice usted, Vamos a chamar agora. Déjame, deixa que fale despois. Claro. Haga favor, ya. Xa lle fai o favor, siga usted. Deixe falar, estou a decir, simplemente, que vostedes tiñan previsto empezar o 1 dos 6 o 31 de outubro. E, segundo isto, van a empezar o 1 do 9, que pasado mañana, van a empezar o 1 do 9 hasta o 30. Bueno, perdón, sí, perdón, estou despistado. No, sí, perdón. Bueno, en todo caso, son 2 series, ¿no? E por qué? E por que pasei? Porque vostedes estiveron enredados, tuveron que producir dous decretos, 2 veces, fixeron un convenio con Mazaricos, tuveron que enredar, tuveron que repetir a cuestión, pasouse o tempo, e vostedes chegaron mal a este negocio, sí. Vostedes chegaron mal, e agora así les vai por a xestión que están facendo. Simplemente eu quero dicir que son moitas gotas, son 2.600 euros, e perdeuse boa parte da subvención pola súa ineptitude, por non facer as súas cousas e por equivocarse, por facer erros continuos. Claro, non digo que a mí usted a adaptar os decretos, pero a cuestión é que debido aos decretos mal feitos e os convenios mal feitos, todo o corregilos, pois pasa isto, que quedouse sin meses de servicio. É bueno. Aquí do lixo, por exemplo, o 1023 ten relación de facturas do lixo 43.237,86 euros, o mes de xullo. Entón, págase a excavación da terceira, recollida e transporte de lixo 21.500 euros e a xogama polo tratamento de residuos urbanos 21.702 euros. Isto simplemente o conocimento da veciñanza, para que saiban o que custa o servicio do lixo. E se nós axudamos, pois pagan un poquinho máis pola tonelada que se non axudamos, a parte de favorecer o medio ambiente. Bueno, aquí no 1054 nomearon vostedes que contrataran a personal laboral temporal 2 auxiliares de focal. Eran as 2 únicas candidatas. Sí. Pero digo, eran as 2 únicas candidatas. Non sei se non sei se hai problema para que haxa candidatos para os postos de traballo ou se se avisan simplemente os que hai que echar, porque os plazos de publicación son moi cortinos. Se publicamos un venres e damos 5 días, o martes ten que estar a xente presentando a documentación aquí como el último día. Entón, non sei se se avisa ou non se avisa ou se ten outra explicación. Se a ten, pois non la dá e aceptamos el punto. O 1078 do 18 do 8 aplican vostedes o contrato de obra a condicionamento do vaso da piscina. O condicionamento do vaso e do circuito de auga quente da piscina. A piscina coberta municipal. Isto contrataron pois por 51.800 euros a IBM Pereira, en donde o Concello aporta 20%, e o prazo de execución pois é de 60 días. Ben, home, era o 18 de agosto. O 18 de agosto acabaron, por fin, contrataron isto, que xa se contratou, creo que unha vez, quedou vacante, quedou exento, ou marchou da empresa para o pasado, ou por refacer todo isto. Sí, estes 69.000 euros veñen folheando desde ano pico para atrás. Ben, pero, ao final, conseguiron vostedes, sí que ben, sí. Eu dixen, realmente recordo ben, mire, eu dixen a vostedes, cando vimos aquel proxecto, sí, pode decir o que era, pero cando vimos aquel proxecto, cando vimos o proxecto aquí, e vimos os dibujitos, os intercambiadores de vapor, as caldeiras e todo aquilo, un servidor decía que si habían previsto o dimensionado esta instalación, se habían dimensionado,
Para que, aparte de atender a Cristina, podría atender o pabellón do Fonten, que está ao lado, que está a 3 metros, 4 metros de cada. Pero hasta as súas cadeiras están debaixo da parede que pega co calizón aquel que hai entre o pabellón e a Cristina. É dicir, costaba moi pouquinho dimensionar todos para que se poder abastecer os vestuarios da Fontena da instalación que temos debaixo da Cristina, con pele, con todo. Desta maneira, pois temos unha cuestión independiente, temos unha instalación independiente con relación contaminante, mas claro, cada non tiña a posibilidade de facer. Bueno, pois vostedes non fan caso. Ás veces damos de consellos de boa fe. Sí, ás veces damos de consellos de boa fe. E vostedes pensan que non, sí, claro. Pues sería moi fácil que acontece. Ten un curso insorático. Ahora, escuchaste la voz y o sabes, ¿eh? Porque o proxecto estaba mal. O proxecto estaba mal, ¿verdad? Hace eso. Hombre. É unha pena que todo sea así. E despois de facer un proxecto de eficiencia energética que gastamos máis pele que nunca e cambiamos as caldeiras de calefacción e todo eso. El dinero ni se crea ni se destruye, se transforma. Eso é o que pasa, fixemos unha instalación ultramoderna e gastamos máis peles que antes, non? E aquí somos todos inocentes. É unha peniña, unha peniña. Iso é o problema. Pois, se vimos que se nos dá o tempo, para nos dar a tortilla para nos para casa. O 1068, proposta de crecimiento de documentación previa por adjudicación, impartición das ensinanzas de actividades musicales municipais, 145.000 euros. É o que nos vai costar, ou que nos costou, como a Escola de Música Municipal. Bueno, como era difícil, Cadrodi a mesma empresa que se está impartindo esas escolas. 145 millóns. É el título informativo para ser justamente. Este é o 1068. Ben. E o 63. Bueno, o 1068. O 14 foi. Espera un pouquinho máis. Bueno, no 1106 vostedes contratan a obra de rehabilitación e conservación do interior da planta baixa da Casa de Cultura, que corresponde ao PAS 15, ao Plan de Acción Social 15 da Diputación, no ano 2015. Que era noso, efectivamente. Por 125.849 euros. Este vez vai ver o proxecto, non? Sí, seguirá sendo en 2015 para aquí. Non, digo que era o proxecto, portanto, fixemos modificar a primeira parte. De parte exterior ou este interior. Fixemos modificado Ahora fixemos un exterior modificado, que por certo, a fachada sería grande na frente. A tarde ben, pero o resto das ventanas que é verdad que queda un pouco, en fin, non van a estar. É unha pena, porque unha vez que se fai un gasto é unha cuestión que debe quedar un pouco máis lógica para o que pode entender, por lo menos como mire, no 1131, 29 de 8, aprobou vostedes as nóminas de agosto por 181.689 mes de agosto. Pero aquí xa levantou o reparo vostede. Intervención, pois un reparo suspensivo que ven a decir o interventor, digamos, que é o que vela pola seguridade da maneira de pagar, para entender o reto. En este caso, se pon reparo, é que di que non está ben, que non se debe pagar. Bueno, aquí xa non aparecen as horas extras, sabe? Pero usted lo mandou a reparo. É dicir, decide pagar porque non normalmente o que está reparando, digamos, que son os complementos que se llevan ao personal, sabe? Pero usted lo paga. Depois temos outra factura, outra relación de facturas que é a la jefe da 848 por 57.222 euros. Que, pois tamén, levanto a reparo, tamén, igualmente, levanto a reparo esta factura. E aquí, pois, temos importes, bueno, por exemplo, a título informativo para a xente. Seguros generales e beneficios municipales, plus ultra, 4.675.
euros. Gas natural, o sea, a corrente, a luz, de centro de saúde, 1.073 euros. A Casa da Cultura, 914 euros. Pellet, material pellet, mes de xunio. Vivenda comunitaria, 1.670. Casa do Concello, 752. Piscina coberta, 2.855. Guardería, 260. Centro de saúde, 520. No mes de xunio. Bueno, esperemos que no de xunio non faga falta tanta preparación. En general, o decreto é 1.135. Era a minha pergunta. Eu ia dizer algo que é natural. Eu falo no centro médico. Quero decir, Non, vamos a ver. eu quero decir que Vostede ao mellor non sabe que o centro médico é cuestión da Consellería de Educación dos Concellos, E nós vamos a meter, de sanidade, e vamos a meter a un próximo unha caldeira de 40.000 euros, cando en LASI, en outros lados, están transferindo, Estamos transferindo, que temos que transferir eses servicios, mire, con ese diñeiro sí que nós podríamos facer cousas. Claro, non, pero resulta que en vez de facer as gestións, ustedes o que fan é coller e facer o gasto. bueno, esperemos que non faga falta tanta que porque non nos escollo algo todo, que este junio ainda quedou, de maio quedaron, en fin, quedaron sin peito, non? Quero dicir que se ten que notar no grano esa das facturas. Curiosamente, casi son 6.000. É o mesmo pasa con o combustible, sabes? O combustible dos nosos vehículos, do mes de xullo tamén, julio, pois temos facturas 4.681, 1.143, 308, 95, 157. Total, 6.220. O PEL eran 6.066. O combustible de o mes de julio de xullo, 6.229 euros. Tamén, son cantidades moi parecidas. Pero, curiosamente, eu non sei se estes proveedores son os máis baratos, porque vostedes non ten ningún contrato. Entón, isto é un suministro. Isto non, en fin, isto é un suministro que está comprando como se fuera a comprar, non sei, pois un bote de pintura, por exemplo. Bueno, se vostede fai compras, porque esta é unha compra que vostede non ten contrato, debería que ten un contrato, pero por a cantidad que ten que están administrando, se vostede fai compras, por que as ten que facer sempre no mesmo sitio? Está sempre máis barato as horas no mesmo sitio. Porque se está comprando contra factura, pode ir hoxe aquí, mañana ali e pasar a collar. Pero non, vostede aquí sempre máis barato por lo que sea. Non sei, pasa o pueblo, pasa o mundo, con máis cosas, tamén. Bueno, tamén teñen vostedes, siguen tendo, supoño que o reparto, por aquí, o reparto de interventor, siguen tendo vostedes os 12.390 euros de Proyecon Galicia, que é a empresa que mantén a estación depuradora de Lixán. Vostedes están pagando 12.390 euros ao mes, que no ano son 150.000 euros, se le dixemos máis veces, pero aquí vou poder recordar ao interventor que lle di que esta factura non se pode pagar así. Unha das razóns é esta, porque este é un contrato maior, pero moi maior. E vostede ten o seu contrato, pagado e punto. Ben, já estou rematado. O 140, o 1140, de todas maneiras, quen se cansado, pois non estaba obligado a estar aquí, en fin. Home, con un pouco de respeto ao público. Estou escoitando, Pero que nos hacía sí, non falta, rematí, que non escoitando que se non rematí, en fin, ben. Tamén merece respeto. Non parece que falo nada. Estaría Non parece que falo respeto nada. ao público, ahora tampouco. Perdone, pero non é así. Sí, o señor Camargo. Estou rematando, mire. Outra relación de facturas, unha relación de facturas, este é o decreto 1140, a relación de facturas 49 do 22 de 8 por importe de 6.737. Isto é poquita cosa, pero chamo unha atención. Isto é o intercambio juvenil Venecia 2018. Veo xunto aquí e vostedes pagaron facturas. Pois aquí hai facturas que envolven 200, vehículos Costa 1.600, almuerzos 300. Ben, total, pagaron ustedes 6.337 pues, de intercambio juvenil. Eu supongo que todo isto é consecuencia de consumación ou algo.
será dos fondos FEDER ou algo así, que é un intercambio cultural para coñecer patrimonio aquí e recoller. Parece moi ben. Pero chamo moi ben a atención que compraron ustedes por importe de 435 euros mantas e nórdicos. E, curiosamente, no pleno anterior tamén había algo de mantas e nórdicos tamén. Este xa non era de Venecia, era de outra xente. Era que viñan de outro lado, de Rumanía, Hungría e esas cousas, creo que era. Claro, eu non sei se é que lle están dando alojamento, se é que lle fan regalos ou se nos pode explicar. Eu supoño que este dinero se recupera todo, pero curiosamente as facturas do almorzo son 300 euros, pero ni un céntimo máis. Menú mediodía tamén 300 euros, ni un céntimo máis. Menús mediodía 200 euros, coño. Podían ser 210, ou podían ser 290, eu que sei. Pero é que tan xustiño, é que fai meia unha factura, pongo 200 euros. E está, oye, pois non que terá decimadas, terá os teñeres creos. Pero, en fin, como eu, pois son mal pensados, pois penso mal. E ustedes enseñaron a pensar. Ben. O 1997, firmaron ustedes un convenio con Aguas de Galicia. Renovación da lei de abastecimento no núcleo urbano. Claro, é un convenio por 58.000 euros, non? Pois para mellorar a rede de abastecimento no núcleo urbano de Santa Comba, a ida de agua. Bueno, son 54.000 euros que ao final van a ser 30.000 en material de obra e o resto é beneficios industriales e non sei que máis, gastos generales, non sei, ao final 30.000 euros van ir para a obra e o resto pois para... É dicir, non sei que o van a facer, se isto corresponde ao que xa ten feito, porque van a asfaltar, entendo que van a asfaltar agora todas as ruas aquelas do centro, la Migrante, Suárez, todo isto, pero a xente está feita. Entendo que non será para aí. A veces firman un convenio o día 3 do 9, a veces firman un convenio para aprobar algo que a Consellería que ustedes se han feito, pero explíquenos o que é. Non vai a ser que este eu confundido, explíquenos o que é, porque simplemente é unha duda que quería dixar. Mire, outra cosa, a 1162, do 7 de 9, devolución, subvención, Xunta de Galicia, 1969 euros. Prevención e defensa contra incendios. Adenda extraordinaria 2017. Convenio, colaboración, Consellería Medio Rural, Consellería. Devolveron ustedes 2.000 euros por non fai parte por sentencia, ou pasou, se ou fin. Bueno. Creo que xa, cuidamos. Señora Mejía. Perdón, quedan dos. Perdón, de 20 que terminaron. Perdón, entonces. Vale, mire, o 1175 firmaron ustedes un contrato privado con Punto de SL. Este é Xosé Antonio Otto Viñal. 5.808 e actuou o día 21 de nove. Este tamén é un programa de Agricultura da Diputación, onde o Concello paga 2.300 e a Diputación 3.400. Ao 1178 aproban unha relación de factura, neste caso, 13.500 euros, e, bueno, compran unha serie de libros, hai facturas de libros moi importantes, 1.000 de euros, 1.600. O proxecto de caldeira de biomasa dentro de saúde, 1.694 euros. 1.694. Non me creo todavía, entiende mucho. 1.694 euros por facer o proxecto de caldeira de biomasa. Temos un estudio de arquitectura que está cobrando por facer o proxecto. No, es curioso porque este señor es el que redactó el de las placas solares. Ese que non soubo por redactar é o que contratan ustedes sobre para redactar o proxecto de caldeira de biomasa. Bien. Porque parece ser que se fun para quen traballa. Ben, e teñen ademais, compraron ustedes la lei, que é el consultorio de ayuntamiento, online, 3.278. Que pasa? Que agora xa non temos contrato coa asesoría xurídica, ou ímonos a valer os informes online para facer as cousas. Que somos que figuren no expediente. Sí. Bueno, a ver, entón, aclárenos se xa seguimos tendo asesoría xurídica ou imos a
Imos a servirnos online do libro este de lei de conservatorio de... Vai nada. Señora Mejía. Bueno, vou ser breve, a ver se 5 minutos. Sí, esos comentarios están por outro lado. O que teñan, o que esté moi cansado. Señor Camaño, por favor, no está en su turno de... Señor Camaño, no está en su turno de palabra. Por favor, creo que tuvo bastante tiempo para disertar. Tuvo tiempo bastante tiempo para disertar. Por favor, respecto ao señor Mejía, que está en su turno de palabra. Eu creo que xa está ben. Señor Camaño, será posible? Habrá que chamar de atención? Señor Mejía, por favor. Vou empezar con o 53. Señora Patricia Simulamente. Non lle permito, non lle permito, por favor, señora Mejía. Señora Mejía, primeira llamada de orden. Primeira llamada de orden, señor Lucha, por favor. Primeira chamada a orden, cállese, vale? Son as 12 menos cuarto da noite. Esta xente está esperando para poder participar e ustedes o único que queren é enredar. Por favor, cállense. Señora Mejía, por favor. 953, é o dos horrores. Mal que temos. Había 4, quedan 3. Eu creo que a persona maior para adaptarse a unha dieta equilibrada e mediterránea me parece que é moi complicado. O gusto non é unha dieta asustada, me parece a mí. Pero bueno, o importante é ter o servicio. O importante é ter o servicio. O 956, aprobación da liquidación definitiva do reglamento positivo de tesorería dos orçamentos de 2017, 801.000 euros. O 961, aquí faise a interpretación dos decretos conforme a lei. O 968 hai unha ejecución de títulos judiciales, procedimento de origen de despidos, con unhas intereses de demanda de 6.776, a maiores da indemnización principal. 66. Para eso non metei. Despois vou facer así, ao 995, señora Alcaldesa. Fixos unha obra polo PEI, polo Plan de Melloras Rurales, a Gader, que corresponde a Barbeira, todo mirando por lá, e comentei, hai que facer, me parece que está mal perfilado, por tanto, vigilar esa obra e que se adecue ao proyecto. Esta é que quede límites, cousa que non estaba, a semana pasada. Por tanto, quero que se controle esa obra. No 1006, resulta contradictorio. 1006 fai referencia a contratación, fixo referencia aquí o señor Camaño. El Plan Xeral de Pavimentación 2015-2018, un montante total de 40.938 euros. Actuacións: Negreira de Vilameo, Choupana de Estevez, algo máis en Frieiro, e na Armorzada. Por 40.000 euros, todo eso. Na Armorzada creo que se invertiu 10.000 euros. Nunhas chapucillas de gravillillas do plan de pavimentación que usted preparou, señor Lucha. E ten a santa indecencia no página de Facebook de Socialista de Santa Coma. Sabe o que pon? Desta vez as peores tocaronlle a Almorzada. Un bacheo indecente, por valor de 72.554 euros. Nada de grandes obras, nada de 5 centímetros de aglomerado, obras ao xeitinho popular. Un pouquiño de asfalto peneirado sen rozado ni limpieza de cunetas, e outro pouquiño de cacicada, tapando fochancas diante das portas dos asentes electorales. Se ha equivocado hasta en las obras, señor Lucha. Figura aí, respecto que está. A xente é suficiente inteligente para ver. O 1006, Plan de Xeral de Pavimentación 2015-2018. Foi o proxecto, ese proxecto que está criticado, foi o que fixo o señor Lucha. Non minga. Señor Lucha, Eso non ten nada que ver, eso teria que defender o concejal de obras, non eu. Vale, sería que defender. Pero eu cando ves estas infames, dame ganas de vomitar. Porque en política podemos utilizar todo, pero non todo vale. Non todo vale. non está no seu turno de Non palabra. todo vale, señor Lucha, non todo vale. Non me gusta non. As mentiras, eu cando digo a verdade teño que calar. Usted o que está intentando que nos Cando diga mentiras, non lle vamos a decir nin a usted, nin a alcaldesa, nin a meu pai. Imagínese usted. Son revolucionario, sí, pero as verdades gustan. E mirar a cara xente tamén.
con decencia, pero non con infamias, mal justificadas. E se quere ver outro decreto é o 1062 e o 1109, onde fai referencia á pavimentación na Rozada, así, por 72.000 euros, que vai desde o Cruz da Rozada hasta Ponte Preira. Mire usted por onde anda, esquío e anda mal ubicado, está perdendo capacidades. Que máis? Vou a apuntar, né? Eu penso que sí, porque sempre me perdi. É simplemente fazer referencia a unha cousa, señor Miguel. Os tubos non creo que sean para as entradas gráficas particulares da SER. A ordenanza, sí, está desde marzo. Habrá aquí, eu polo menos formo parte deste goberno, formo parte desta corporación, hai que ir educando, igual que educar no reciclaxe, para que sea a factura, hai que ir educando a xente, pero non impositivamente. Me parece a mí. Porque non é de recibo por ordenanzas e empezar a cortarle a cabeza a xente. Hai que educar a xente. Igual que usted dixo, a tropa, habrá que educar a xente para que nun futuro, 2 anos, 3 anos, empece a facturas a baixar. É difícil, a xente maior que temos neste concello, que a xente maior, que non vai dicir que non aprenda a reciclar, pero é moi difícil. Pero vamos pondo semillas para que crecemos brotes e forme a planta, pero pouquinho a pouco, espero que se consiga. O de Proyecom, vale, hai que levantar o reparto, sí. Hai que ter a depuradora funcionando ou non? Dígame usted, que facemos? Non se pode funcionar? Que fan na negreira? Escoiten usted, que fan na negreira? Que fan as negreiras? Que fan as terminais? Que fan todos os concellos que se ten que facer cargo da depuración de aguas residuales? Que se fai? E o resto de gastos, igual que todos, podemos estar de acordo máis ou menos. E onde se invertimos os cartos? Mais ou menos. Pero a verdade é que o Concello só genera os gastos e hai que dar servicio a xente. Hai que dar servicio. Podemos estar de acordo ou non cales son as prioridades. Podemos estar. E daqui podemos discutir largo tendido. Pero hai que dar servicio a xente. E polo resto, os gastos, eu vou dicir, non vou estender máis. O doutor Griñán, ben ou mal, é o precio que ten. É valado por a Diputación. Temos o dereito de Santa Comba a vir a poder a ver a Torreña? Vale. Ojalá, que houbera unha capacidade máis grande para que fora todo o mundo. Pero as cousas son como son, e a legislación é como é. Punto. Eu non teño moito máis nada que dicir, só non estendo nada máis. Pero faltame, entrei e dixen eso porque fago a favor ese comentario de Facebook. Eu non son usuario de redes sociais, pero corriso, porque está mentindo. Está mentindo a xente. Porque as mentiras non levan a nadie a ningún lado, nada máis. Eu só queria do contrato do condicionamento do ASO. Isso non é verdade, que houve unha... Non, só se presentou unha empresa, aquí non houve... Que é verdade que tardamos, é que iso, bueno, as cosas de Palacio van despacio, e aí non se pode decir que non, e sobre todo pedir perdón aos usuarios, evidentemente vamos tarde, iso hasta aí sí, pero non é certo que se presentara que fora para atrás, non. De feito, presentouse solo unha empresa, que vamos tarde, sí. E o das solares, eu non lle quero botar a culpa a ninguén, é serioquísimo, non porque estuveran antes ou estuveran despois. Esperemos que agora se arreglaron. Eu non digo que teña que ser a culpa de ninguén, porque nin vos as colocaste, nin eu as coloquei. Se que é verdade que hai un consumo de peles, e ora, a ver se é verdade que por fin se pode ver que ese consumo de peles vai a menos. Pero que non é culpa, eu non vou colocar as solares, e tampouco nos desvas. Pero se vos me decides atacando a min o das solares, as solares nas puxen eu, puxaste das vos, e non é só de gasoil. Quer dicir, bueno, quer dicir que mandaste vos poñelas, e claro, evidentemente, nin nas puxaches vos, nin nas puxen eu. Vamos a ver, hasta aí a xente creo que non é tonta. Que iso non vai só a gasoil, iba con solares, que se puxeron encima do pabellón. Que esperemos que a partir de agora que se consuma menos. Pero que decides de alguma maneira que parece que
que hai oscurantismo, e non é cierto, porque só se presentou os antes, ojalá se presentaran 10, con millores e con baixas, e se pudera facer, e sobraran cartos para facer 300 cursos máis, ojalá, pero non foi así, e nada máis. E iso sí que é verdade, quero reconocer, porque se non o reconozco, tampouco non quedaría ben, que sí que é verdade que vamos tarde. E que gustaríame pedirle perdón aos usuarios, porque realmente somos afectados. E sí é verdade, vamos tarde, pero hai veces, ti de eso sabes máis que a mí, que levan máis anos. Non podo decir nada. Viseiro, dado ahora que, digamos, el recordatorio de que un pouco dicen os nosos compañeros de goberno, os gastos moitas veces son máis ou menores, pero, bueno, tratase de dar solución e dar cobertura ás distintas necesidades sobre os que van surgindo no día a día a gestión municipal. O que había dito, por exemplo, que si se había pagado tantos cartos por un autobús de unha asociación de mulleres, pois efectivamente, nós, pois, realmente, estamos traballando xuntamente a Consellería de Xuventude e Cultura, pois fixo un programa de integración cultural onde consideramos que as mulleres tamén tiñen dereito a ter unha excursión as distintas asociacións para salir e asar, ter uns intercambios culturales, e por iso temos os casos desas alturas, neste caso non sei que empresa era, pero perfectamente eu considero que non é só gastar en carreteras, gastar en sillas, sino que tamén hai que gastar en cultura, e os viaxes tamén son culturas para as mulleres que ben gastados tamén. Respecto ao decreto 2006, que decía que si Obras había contratado de unha forma irregular dado a lei de contrato tal. Todas as obras, todos os contratos están colgados no perfil do contratante, son procesos abertos en donde a xente se presenta, e precisamente estas eran as obras anteriores ao cambio de lei de marzo deste ano, en donde realmente se levou polo proceso que foi porque era anterior ao cambio, pero eso sí, a pesar de non ser un proceso aberto como son agora, sempre estuveron todos estes procesos colgados na perfil do contratante. E volvemos ao mesmo tempo, se falta material na carretera de Friseiro, eu creo que están os informes aí, e nin usted nin eu somos quen para decir o que falta, que para iso temos os informes do técnico. Volvemos ao tema da atención temperal, que non se empezou, que si se empezou, que si xora un mes ou tal. A atención temperal vai ser un servicio que se vai iniciar e que vai continuar un tempo en Santa Comba. Se non se empezou antes, pois por unha gestión, a lo mejor sí, que o mellor é un problema de gestión, que en vez de empezar como se estaba previsto antes do verano, que se empeza agora en vez de setembro, outubro, vale. Repito, sea o inicio, vale, porque é o inicio do servicio, non é un servicio que se vai facer un mes e dos, vai ser un servicio que se vai continuar porque a subvención vai seguir mantendo, e son subvencións que sí, normalmente nós temos que pagar e logo nos devolven os cartos, porque primeiro se logo cando se justifica, pero normalmente ten que haber un decreto onde aparece ese gasto, pero isto está totalmente subvencionado, é un servicio que van a ter os nosos rapaces de 0 a 6, a pesar de que ustedes votaron en contra e que se vai a manter no tempo. Hombre, a factura do lixo, logo ustedes cando lle pagaban, cando estaban ustedes gobernando, perdón, estou falando eu, a Cerceda e vais a Sogama, son exactamente iguales, queren as criticar e pagaban ustedes o mismo. Bueno, señor Miguel, segunda llamada logo, por favor. Como se non? A verdade, a primeira cuando se repita. Ten razón, ten que falar porque non apuntei, é máis que non tiña pensado expulsar. Non tiña pensado expulsar. Ningún dos dous. Total, vais a acabar horas ao pleno e non me vou expulsar. No 1054, que si se contrataron dúas candidatas a zona de fogar e tal, cando as plazas deste Concello do contrato de personal se publican tanto na prensa escrita como na página do Concello, a xente que se interesa para as plazas de traballo, preséntase presentase o seu expediente e que non, no contrato das actividades musicales, o contrato de 145.000 euros é para unha impartición de 3 anos, non importa de 3 anos e 145.000 euros, non anual. Mire, por onde? Pois decía que se adjudicaba en el decreto 1106 a planta baixa da Casa de Cultura, non señor, se adjudica, inicio do expediente, todavía está siqueras sin colgarse que me izquierda do perfil porque estaba empezando o expediente. E sabe que dice o señor Wilson, pois ten razón, vamos a ter que modificar outra vez o expediente, o proxecto. Non le hace falta. No, é que usted está listo que metió mismo hablando dos sitios distintos, é que usted comprenderá que se no primeiro proxecto que tuvemos que reformar porque eu consideraba que a Casa de Cultura non quedaba bonita metendo que quería este unha placa de polistán e pintando por encima, quedou bastante máis bonito e como estou gobernando eu, era miña, o meu gusto, o equipo de goberno, votamos por eso.
Pero mire por donde, o gusto do equipo de goberno, e mire por donde, non como era o seu que era o único que mandaba. Mire por donde, que nese proxecto temos incluído, que é o que se fixo, o arranxo dos cuartos de baño. Como que non estaba incluído? Estaba incluído no primeiro, pero que ahora na reforma interior volve a ver outra vez o arranxo dos cuartos de baño. Como comprenderá, ahora nos vamos a desmontar para que, como usted fixo no seu proxecto, volver a arranjar a segunda vez. Entón, claro que hai que facer ahora de novo unha reforma dese proxecto para exaltar ou modificar a Diputación, porque esa cantidad, esa partida dos baños, por suposto que nos vai a utilizar, que habrá que dedicar para facer outra obra. Pois sí, hai que facer eso, que vaya por problema económico. Respecto aos proveedores de gasoil, se usted estaba tan interesado, señor Uncha, ahora sí que se segunda chamada de usted, porque por menos respeto que estamos falando, o que usted falaba non me gustaba non, pero calada. Ben, proveedores de gasoil, home, mentre que ustedes estuveron gobernando deseado, compraron a mesma persona. Antes valía e ahora que compramos non vale, home, hai que ser realista. O tema de Proxecom, pois efectivamente, alguén ten que levarse de pura da lei diante, que estamos mirando a posibilidad incluso de forrar os cartos cambiando de empresa, eso está claro. Los intercambios comunales de Venecia, si se compraron material, que si estuvieron na vivienda comunitaria le damos alojamiento. Pois sí, señor. Igual que ustedes tamén lle deron alojamiento na vivienda comunitaria, a xente que viñeron a revista cando lo levaron ustedes a cabo, efectivamente, pois se compra material que queda aí, pois mantas e edredóns, porque eso lávase e utilízase para distintos grupos, e distintos grupos de excursións ou de eventos que se fagan e que van a dormir precisamente na vivienda comunitaria porque é unha forma de aforrar os cartos do Concello. Home, no decreto 1162 que temos que devolver da Brigada de Incendios 1969. Pois ben de gordos están, porque polo menos tuveme que luchar eu e preocuparme para que neste Concello tuvermos unha segunda Brigada de Incendios, porque usted, como lle importan os incendios en Santa Copa, a pesar que medio rural nos dá os cartos íntegros para gastar contratando a 5 pesos, usted só contratou unha. Pois non, eu ao chegar a este goberno preocupoume de que Santa Comba teña unha segunda brigada de incendios, porque realmente esa segunda brigada de incendios supón... Non sei se o sabe. No, pero cando este eu só pediu unha, precisamente nos gobiernos do PP... No, usted só pediu unha, e tuve que preocuparme de traer segunda. Non intente quedar ben, porque cando se fan malas cosas, por menos teñen dignidade de reconocerlo. Tuve que pelear eu, porque usted que firmado un convenio dunha sola brigada, os outros concellos tiñan dúas brigadas, os solicitaran, e eu tuve que hacer unha adenda a ese convenio para que nos deran unha segunda, porque Santa Coma, si ten dereito, como os outros concellos, a ter dúas brigadas de incendios, benvidas sean, porque aparte deso, temos horario diario máis coberto con dúas brigadas, e aparte estamos contratando a 5 personas máis do noso concello para traballar durante o verano. Ben, a ver que me queda aquí. A todo isto, o proxecto da caldeira, precisamente, o proxecto da caldeira si está sobre sí, a factura usa parte porque eso dentro da subvención. É simplemente para rematar, facer unha referencia ao remanente positivo do decreto 956 de 800.000 euros, que esa é a boa gestión que fai este grupo de gobierno, en donde partimos, recollimos a súa legislatura con remanente de gobierno, un remanente de presupuesto negativo de menos 400 e pico mil euros, e chegamos a ter hoxe en día remontar ese remanente e ter un remanente positivo en 2 anos de gestión, 2 anos e pico, de 800.000 euros. Sin máis, como son as 12.04, bueno, as 0.04 horas do día, que xa estamos no día seguinte, día 30, vamos a rematar, vamos a cumplir a sesión plenaria de hoxe, e máis que nada tamén pensando en que nos acompaña un grupo de pais, presidente Damba do Concello, que queren participar, pero que queren participar, e sobre todo por respeto, quedamos un turno de preguntas que quedará para o próximo pleno, porque do rematado. Pediremos extraordinariamente. O que usted queira, normalmente esa estrategia, enredar nestos plenos para que ustedes teñan dereito a ter un pleno extraordinario, para un pleno extraordinario para preguntas que non quixeron facer deste. No, quero recordar, antes de levantar o pleno, no, isto que quede grabado, pero que todavía non quero levantar o pleno, quero recordar en un pleno ordinario en donde tiñamos un tempo para falar dos decretos, para presentar preguntas, en donde ustedes dixeron que non traían preguntas. Foi un pleno máis rápido que tivemos, porque ustedes non quixeron facer ni referencia aos decretos, ni referencia ás preguntas. Por que non fixeron ese día preguntas? Porque así tuveron opción de máis adiante pedir un pleno extraordinario para cobrarse ustedes simplemente para preguntas, que hai que ter narices para gastar os cartos de nosa xente igual que ustedes, claro, pero siguen aquí porque ustedes non quixeron facer. Levantamos a sesión e agora digo, os que estamos aquí, por respeto aos pais, que para iso levanta a sesión para que porque creo que a xente de Castriz xa se fui toda, non? O tema, sí, los olhos, vale.
Pois eu, Capelo, Fran, que estades aquí, Rosa, Ricardo, bueno, outra chica que non me chama, os teus pais. Eu creo que estaba esperando precisamente para facer un comentario final ou non sei, pero tendes o vosso tempo, vamos. Está todo dito, o que pasa. Vale.